Contra Zaragoza, dos Ayala y Mar d'Alessandro, equipo que adestra Víctor Fernández, equipo da primeira división, un histórico nesta competición da Copa do Rei, 6 títulos no seu palmarés. Zaragoza, sexto, oitavo clasificado na primeira división do fútbol español, chega aquí con todo o seu potencial a Pontevedra, partido de ida dos 16avos de final da Copa do Rei. Hai dous supervivintes do fútbol galego, o Pontevedra que se miden, pasaron contra Zaragoza, e o Deportivo que terá que xogar a mediados do mes de decembro en encontro de ida contra o Español de Ernesto Valverde. Este é un campo que está en construcción, esa bancada que non ven porque se derrubou hai tempo, a bancada de tribuna, nova bancada de tribuna que dentro de meses estará xa lista neste novo campo de Pasarón, cos fondos xa listos e coa bancada tamén de preferencia onde hai centos de afeccionados pendente de ser derrubada e ser de novo construída. Boas tardes, Manolo Cadaval. Hola, boas tardes. Hoxe un día festivo aquí en Pontevedra, un día con moita afección, noite moi fría e onde temos unha noite futbolística a priori maravillosa, cun gran ambiente de Copa. Sí, eu penso que é un partido para disfrutar, non só para os xogadores, para a xente do clube, sino para toda esta afición que se acercou aquí e que vai estar vendo tamén por a tele. Penso que é un partido para facer grandes cousas por parte do Pontevedra. Penso que ten equipo para eso e, sobre todo, terá que xogar pensando que non existe partido de volta e que este é o partido para eles. Este partido de ida destes 16avos de final, que ninguén crea que ven de paseo Zaragoza, ven comedo no corpo, porque Ayala, Diogo, Aimar, Oliveira, Sergio García, Óscar, todos eses van a estar no tipo titular do tipo que adestra Víctor Fernández. Loreto Costa, pé de campo, un home Loreto que hoxe ten que estar ilusionado e algo nervioso tamén. Boas noches, señor presidente do Pontevedra. Comentaba o noso compañeiro Chicho si está nervioso agora que xa vai a empezar nos minutos o partido. No, nada nervioso, muy ilusionado por la afición que le podemos ofrecer un partido de primera división, porque hoy somos de primera división, porque estamos en Copa del Rey y vamos a disputar un partido de primera división y disfrutar del partido, dar una buena imagen, que el equipo disfrute de este partido, porque nuestra liga es la del domingo. Hoy es este premio que lo tenemos ganado y merecido. Y cuando salió uno sorteo emparellado con Zaragoza, decía que bueno, como yo también se tenían que poner nerviosos os do Zaragoza por tocarlle o Pontevedra. Sigo manteniendo lo mismo, de hecho me hizo caso, trajo a toda la artillería, pidieron permiso para que los liberasen de la selección, están todos aquí y desde luego eso quiere decir que el Pontevedra causa respeto. Yo estuve ayer con Víctor Fernández y me dejó impresionado de lo estudiado que tiene el Pontevedra, de lo estudiado que tiene a los jugadores y que se lo tomó muy en serio. Onte falou con Víctor Fernández, co que ten unha boa relación, hoxe comeu cas directiva do Zaragoza. Como foi un pouco esa comida, en que ánimo? No, de cordialidad, fantástica, un ambiente fabuloso y es de la poca gente que encuentras en el fútbol que de verdad vale la pena. Muy contento. Un resultado, un pronóstico. Bueno, que metamos 3 goles más que el contrario. Okay, moitas grazas. Venga. Carai, canto optimismo, non, Manolo? 3 goles máis co rival. Sí, eso sería o bo para o Pontevedra, ¿no? Que se marcase moitos goles a favor, pero eu penso que ese é o de menos. Ese Pontevedra ten que disfrutar e, sobre todo, ten que partir con moita ilusión. Este é unha noite con aroma a primeira aquí en Pasarón. Volve Pontevedra a estar no escaparate futbolístico do elite neste encontro ante o Zaragoza de Víctor Fernández. Un Pontevedra que chegue a este encontro con algunhas ausencias, pero a máis importante, a que se confirmou esta mañá o dianteiro Igor de Souza non vai a estar no equipo de Xavi Gracia. Mantén esas doenzas musculares, unha lesión nos isquiotibiais. Igor de Souza e a gran ausencia do Pontevedra para esta cita, ese 11 que vai presentar Xavi Gracia. Imos coas alineacións deste encontro, sen grandes novidades no Pontevedra. Hai pequenas rotacións, 11 que presenta Xavi Gracia, Mikel Xaizar na portería, unha das novidades, Vázquez, Duque, Turiel, Bianchi, Dani, Jonay, que debuta en partido oficial, Víctor Ormazábal, Charles, Fran Rico e Sergio Castaño, un xogador con pasado no final do Zaragoza, 2 anos viviu no Club Maño. O rival, o equipo que adestra Víctor Fernández, presenta a López Vallejo na portería e xogadores de campo, Diogo, Paredes, Óscar, Ayala, Pablo Aimar, Sergio García, Oliveira, Gavi, Zapater e Chus Herrero.
Así que este Zaragoza, Manolo, ven coas estrelas. Tan só falta Diego Milito, que viaxou a Pontevedra pero era dúbida por unhas molestias, finalmente quedou fora da convocatoria. O resto no campo. Sí, equipo de gala para o Zaragoza. Eles veñen de perder 2 partidos seguidos na Liga, encima quedaron eliminados na Copa da UEFA. Ahora hai un parón este fin de semana e posiblemente han de querer chegar ese parón con unha victoria que lle sirva un pouquiño de bálsamo para eles. E como hoxe unha noite especial en Pontevedra, como unha noite de ambiente futbolístico enorme, ambiente de Copa, había que ter un campeón, o vencedor do Tour de Francia, que recibe a ovación, vencedor do Tour do ano 2006, un galego aí o teñen, Óscar Pereiro, recibe a placa conmemorativa do Pontevedra, entrega ao presidente Nino Mirón e fará o saque de honra deste encontro. Un dos momentos emotivos deste encontro de Copa, pois case que todo pasaron en pé para ovacionar a Óscar Pereiro, ciclista de Mos, que saca máis o xersei amarelo, ese xersei polo que tanto tivo que agardar para que se confirmase oficialmente e que lle entrega agora o presidente do Pontevedra a Nino Mirón. O saque de honra que fixo a Óscar Pereiro. O trío arbitral, árbitros da primeira división, Curienzo Álvarez, o árbitro de Baracaldo, do Colexio Castelán Leonés, con moita experiencia, co debut xa naquel ano 99 na primeira división do fútbol español, e os homes de referencia desde Zaragoza de Víctor Fernández, con Ayala, o argentino, 34 anos, o mariscal da defensa, logo de 7 anos de Valencia, con Oliveira, o dianteiro, ese que din que non se leva moi ben cos argentinos do Zaragoza, e iso que hai moito argentino do Zaragoza, e un equipo do Zaragoza irregular. Loreto, estás con Óscar Pereiro? Pois sí, Óscar Pereiro, que lle acaba de dar agora tamén unha patada ao balón, creando tamén goles na sección, e queremos saber como te sintes aquí facendo un saque de honra que te une como Pontevedra. Pois a verdad que era unha asignatura pendiente que tiña Nino e eu, a vez unha débeda que tiñamos os dous, porque xa hai muitísimo tempo que quería facer algo e a verdade é que por diversos compromisos e motivo non pudo ser. É un orgullo, non? Pois que un sitio máis pois teña un homenaxe comigo, sobre todo pois unha persoa que do ciclismo come Nino, non? Porque Nino se vestiu de ciclista e montou na bicicleta este sábado pasado, agora ti dándolle o balón. Está desequilibrado. A verdade é que despois do ciclismo é unha das miñas paixóns, non? O fútbol sempre que podo practico, aínda que non está recomendado, pero estes homenaxes pois para min teñen algo especial, non? Cando veñen de xente que te aprecia, neste caso. Moitas grazas. As verbas de Óscar Pereiro, comezo a encontro, roda pelota en Pasarón, encontro de ida, 16avos de final da Copa do Rei, mova pelota Zaragoza, Zaragoza de Víctor Fernández, equipo irregular na Liga, oitavo clasificado, 2 derrotas nas 2 últimas jornadas, na Copa da UEFA quedou eliminado contra pronóstico contra o Aris de Salónica de Grecia. Busca tamén sorprender o Pontevedra, busca sorpresa nesta competición, nesta eliminatoria de Copa. Mova pelota atrás o conxunto maño, balón para a banda dereita, recolle o uruguayo Diogo. Balón de Diogo para Sergio García, volve as pelota aos pés de Diogo, golpea este de primeiras, balón para a banda dereita, toda vantaxe para o porteiro do Pontevedra, porteiro na Copa do Rei, o porteiro que chegou dende o filial da Real Sociedade hai 2 veráns. Boa pelota no centro do campo Pontevedra, había Víctor Ormazábal, recolle ese balón o brasileiro Charles, abre para a banda dereita, aparece por esa banda tamén Duque, o xogador que chegou dende Zamora, mete o balón arriba Duque, pelota coa cabeza, o lanzamento ás mans de López Vallejo. Primeiro lanzamento a portería de Pontevedra. Quem lanzou foi Dani, o xogador cedido polo Mallorca, ese López Vallejo. O porteiro na Copa do Zaragoza. Non está César na portería, el xogou tamén a Copa da UEFA contra o Aris, o encontro de ida. Unha das poucas rotacións que fai Víctor Fernández. Perde a pelota o conxunto maño e sacará de banda Jonai. Debut oficial. Mete a pelota arriba na busca do argentino Bianchi. Aguanta o dianteiro centro do Pontevedra, o sustituto de Igor de Souza. Balón na defensa, move Sergio Castaño, moi preto dele está o capitán, este que recibe Vázquez. Ven a pelota o asturiano veterano, 31 anos na defensa. Balón atrás que recuperaba Zapater, xogou con Ayala. Move Fabián Ayala para a banda esquerda, Paredes, o ex do Xetafe, xogou xa unha final da Copa do Rei. Move a pelota o argentino Aimar. Aimar na banda esquerda,
Balón arriba pro brasileiro Oliveira, con él está Sergio Castaño, xogador que viviu 2 anos no Fidel do Zaragoza, coincidiu con Chus Herrero, un dos agora centrais case que indiscutibles para Víctor Fernández, o xogador que chegou dende o Xerez a Pontevedra. Primeiro saque de esquina do encontro, vai golpear o Zaragoza. Balón aberto arriba na busca do cabezazo de Diogo, sacou a defensa do Pontevedra, recolle Paredes. Tocaba Aimar, o argentino. Esa pelota arriba de Chus Herrero. Chega un xogador do Zaragoza, é Sergio. Prepara o centro Sergio. Tiña moi preto dela un xogador de Pontevedra. Ese que ven aí a Jonai. De novo pelota pro equipo de Víctor Fernández. Víctor Fernández que avisaba, non hai que fiarse dun rival de menor categoría. A Copa é unha competición distinta. Hai outros factores como a motivación que non están nas competiciones regulares na Liga. Vían a Turiel, preto del Oliveira, balón arriba moi pechado, non caza ninguén do Zaragoza, ese centro será... Primeiros 3 minutos e medio de encontro. Mete a pelota arriba Duque. Quien saca é Sergio Castaño. Recupera a pelota Gabi no centro do campo do Zaragoza. Balón arriba. Vai recuperar o conxunto galego no centro do campo. A presión abafante aí do Zaragoza. Varios xogadores diante de Bianchi, o argentino. Falta que sinalou o árbitro. Sacou con rapidez o Pontevedra. Móvese Charles polo centro. A pelota atrás Turiel con Vázquez. Venga, pelota capitán Vázquez. Arriba Jonai con Charles, con problemas o brasileiro no control, tocaba Diogo. En o Pontevedra que volve a recuperar Dani. Marcha co balón Dani. Insiste Dani na banda esquerda, un xogador que está figo polo Mallorca de 20 anos, pero unha falta Bianchi. E a pelota foi ás mans de López Vallejo. Porteiro que chegou esta temporada a Zaragoza dende o Recreativo, logo de moitos anos no Villarreal. Tocou Turiel. Balón para a banda dereita, tocaba de cabeza Gabi. A pelota Sergio García. A loita no centro do campo. Vai xogar atrás Gabi con Diogo. Sergio García ofrecéndose polo centro. Abre a pelota para a banda esquerda, recolle Paredes. Xogou atrás Paredes con Ayala. Move o argentino. Achegas a él Gabi. Prefire xogar con Diogo na banda dereita. Este con Gabi. Os dous motores no centro do campo do Zaragoza. Gabi o capitán Zapater. Pues está claro que o Zaragoza non só puxo nombres sobre o terreno de xogo, sino que tamén lle está poñendo ganas e vexe un equipo motivado, non? Unha das grandes opcións do Pontevedra que tiña era que o Zaragoza salira relaxado, tranquilo, un pouco desmotivado, pero está claro que nestes primeiros minutos, polo menos, está lle poñendo ganas e como decías ti ao principio, está indo polo partido. Vai ser difícil que estea relaxado o equipo de Víctor Fernández por todas as críticas que recibiu nas últimas semanas, os malos resultados na Liga, eliminación na Copa da UEFA. Casi que só lle queda a Copa do Rei para conseguir un título esta temporada. De primeira Jonai, quería xogar arriba con Dani, anticipouse o xogador do Zaragoza, era Chus Herrero. Balón no centro, Turiel, abre ben para a banda esquerda, insiste por esa banda Pontevedra, mete o pé Sergio García, marcha Pontevedra, Jonai guía pelota, quería xogar arriba con Bianchi. Vai tocar o argentino. Sacou tamén Paredes, o defensa do Zaragoza. Moveu atrás Aimar. Sae con velocidade o conxunto Maño. Banda esquerda. Volve a apoiarse o Zaragoza na saída en Aimar. Pelota atrás Gabi. Jogan curto Gabi co seu capitán Zapater. Abre o xogo Zapater para a banda dereita. Nesa banda está Sergio García. Vai se meter na área. Aparece ante Sergio García Dani. Será saque de esquina, segundo pro Zaragoza. É sorprendente no Zaragoza que Sergio García este xogando na banda dereita, cando habitualmente o fai de media punta por detrás de Oliveira ou de Diego Milito. Hoxe está actuando nesa banda dereita e deixando ya media punta a Pablo Aimar. Unha das opcións que ten Víctor Fernández, o técnico do Zaragoza, con número 9 do conxunto Maño. Novo saque de esquina, segundo, moito xogador do Zaragoza arriba. Chegou a golpear de cabeza un xogador do Zaragoza, e o árbitro que tamén do Pontevedra, e sinala de novo saque de esquina. Os dos adestradores están constantemente
levantándose de pé, dando indicacións, están con cara de moi concentrados, sempre dando indicacións aos seus xogadores, están vivindo con moita intensidade estes primeiros minutos. Saque de esquina agora moi pechado, terceiro do Zaragoza, saco a perigo Pontevedra, non hai ninguén arriba. Recolla a pelota o ex do Xetafe, Paredes. Tocou atrás Aimar, de novo con Paredes. Xoga o lateral esquerdo con Zapater. Este que recolla a pelota é Óscar no centro do campo. Vira sobre sí mesmo Óscar. Apóyase en Gavi. Balón de Gavi para a banda dereita. Chus Herrero, o central de 23 anos. Mete a pelota atrás. Recúa Zaragoza. Yala con López Vallejo. Manda o equipo cara arriba López Vallejo. Vuelve a xogar con Chus Herrero. Terceira temporada no primeiro equipo do Canteirán. O asistente que balón pro Zaragoza. Pide calma Diogo. E será o uruguayo quen saque de banda. Víctor Fernández. Moitas loas do técnico do conxunto maño pro Pontevedra durante esta semana. Iso que un equipo que lle gusta xogar o fútbol, ter a pelota, que esta ia ser unha eliminatoria intensa e que a máis o Pontevedra é un dos grandes da segunda B e que en poucos anos estará na segunda. Iso co que soña ese técnico que ven na imaxe, Xavi Gracia. Saltou Ayala, meteu a cabeza o argentino, balón no centro, volve a recuperar o Zaragoza. A pelota chega aos pés de Dani. Dani ante el está Diogo, vai cara ao centro Dani. Quere marchar de Diogo, perdeu a pelota o xogador de Pontevedra. Que toca atrás e Óscar. Sacou López Vallejo, salta Turiel no centro do campo, non chega a esa pelota Charles. Balón pro equipo visitante. Está ben posicionado no campo Pontevedra. En algunhas fases estáse precipitando un poquinho na presión, sobre todo Bianchi está indo moi arriba a presionar, estáse separando un poquinho esas dúas líneas, pero en aspectos generais eu penso que o Pontevedra está ben plantado, está incluso roubando balóns e sobre todo ten que ter as líneas moi xuntas. E aí vimos ese roubo de balón de Sergio Castaño, que se incorporou ao ataque, recupera agora a súa posición. Ese que ven aí o central, xogador reconvertido ao posto de central, que chegou Pontevedra dende o Xerez, varias campañas no Xerez, sobre todo destacou a primeira, onde chegou a xogar máis de 20 encontros na segunda división. Pelota atrás de Ayala, arriscando moito, internacional albiceleste. Sacará de bando Pontevedra. Meteu a pelota arriba Duque con Charles. Volve o balón o lateral, xoga atrás Duque, tocaba Fran Rico, galego, balón para a banda dereita, centra Charles. Saque de esquina primeiro pro Pontevedra. Primeira acción de estrategia. Sube un central o capitán, sube Vázquez, sube tamén Turiel. E será Fran Rico que engolpee dentro do Curruncho. E o Zaragoza que deixa dos xogadores arriba para o ataque. Mantén arriba Zaragoza, Sergio García e Oliveira. Vai sacar Fran Rico. Primeira acción de perigo do conxunto galego. Minuto 10, primeira metade. Golpea Fran Rico, pelota moi aberta. Recolle ese balón o xogador do Zaragoza, Óscar. Mete a pelota arriba Óscar, Sergio García. Con él está Duque. Uno vemos xogador de Pontevedra, este que recolle Sergio Castaño. Manda pelota arriba central Sergio Castaño. Ven agora Pontevedra. Toca pelota Fran Rico. Primeiros minutos ten que sacudirse del riba o respeto Pontevedra. O respeto que pode impor sempre un equipo da primeira como Zaragoza. E os nomes que Víctor Fernández colocou no campo. Esa é un pouco a idea que tiñan os xogadores, querían aguantar polo menos os primeiros 25 minutos en encaixar ningún gol para despois ir soltándose tendo máis oportunidades, polo menos de que sexa igualado este partido. Cando un ves que xa non ten enfrente a Aimar, que non está Ayala, que son xogadores simplemente con camisola branca, pois pode aumentar aí a motivación dos xogadores de Pontevedra e pode ofrecer moito máis o equipo de Xavi Gracia. A pelota Vázquez, envío longo do central, non hai fora de xogo. Corre por esa pelota Bianchi, será saque de portería. Sí, pero son valores difíciles porque o campo está moi húmedo, nada máis que bote ese balón xa se vai ir fora e non hai opción a sorpresa por parte do dianteiro. Sacou Sancurto López Vallejo. Volve a pelota con Chus Herrero, este con Ayala. Volve a pelota o argentino, toca Ayala. Volve a xogar con Chus Herrero. Dá pa aí o Pontevedra no centro do campo, recolle a pelota Aimar, Turiel, moi preto del. A experiencia tamén no Pontevedra de Turiel no centro do campo. Tocou Aimar, Sergio García. A apertura de Sergio García, banda esquerda Paredes. Apóyase Paredes en Óscar. Obvio equipo de Víctor Fernández de banda a banda.
A pelota circula, bola para a banda dereita. Diogo con Sergio García. Tiña moi preto dela Jonai. Non recupera o Pontevedra, ten que recuar o Zaragoza. Toca e toca, sen presa o equipo de Víctor Fernández. Ayala. E Óscar quen move, pide tamén Zapater, vai a pelota para o capitán, recibe Zapater, o pase de Chus Herrero, avanza Zaragoza, chega ao centro do campo, apóyase Zapater en Gavi, Óscar, balón de Óscar, para manda Chus Herrero, toca arriba Sergio García, movilidade dos homes de arriba de Sergio García, de Oliveira, de Aimar, corría Bianchi por esa pelota, di o árbitro que balón pro Pontevedra. Que está moi ben posicionado en defensa, con unha línea defensiva de 4, Turiel por diante, que está collendo a Aimar casi sempre que se solta por aí, e outra línea máis de 4 por diante. Mentre esas tres teóricas líneas estén moi xuntas, Pontevedra vai pasar relativamente poucos apuros. Sempre pode crear inquedanzas, algún nervo no conxunto maño. Toca Diogo esa pelota, impediu o saque de esquina e demanda sacar o Pontevedra. Oye, pelota Dani, que ya vai deixar o seu lateral esquerdo, o seu compañeiro de defensa, Jonai. O centro é de Dani. Pelota arriba, ese balón sai do campo, será saque de portería. O jugador que meteu a pelota na área foi Dani, o rapaz que chega dende o Mallorca. Este verán chegou a facer a pretemporada co equipo de Gregorio Manzano. É unha das caras novas que Xavi Gracia ten este ano no Pontevedra. Deu o balón arriba López Vallejo, saltou Turiel, recolle Bianchi, pelota no centro do campo, Víctor Ormazábal, Dani, dobra Jonai a Dani, amago ao centro Dani, quería xogar con Bianchi. Aí cando hai dúbidas dos xogadores do Pontevedra, asiña aparecen xogadores do Zaragoza. Esa non é a primeira vez que lle pasa a Dani. Sergio Castaño. Manda pelota cara arriba, fora de xogo Semella, claro, fora de xogo. Semella, claro, pero tardou moitísimo en levantar a bandeira o liña. Sí. Moitísimo. Ese que ven é Bianchi, o argentino de 24 anos, chegou dende o Platense, ainda que pertencía a Vélez. Balón de Zapater para Ayala. Unha pelota Ayala. Unha das grandes fichases este verán do Zaragoza. Jugador que tiña un compromiso co Villarreal, rachou ese compromiso logo da marcha de Gavi Milito a Barcelona. Logo de 7 anos en Valencia, cambiou de aires. Deixa pasar ben Vázquez e pelotas mans de Saizar. O veu xa o vasco Miquel Saizar con Castaño, Duque, recolle a pelota Duque, apóyase Duque no centro do campo, Fran Rico. Marcaba o pase atrás Turiel. Castaño con Vázquez, recolle a pelota o capitán. Balón arriba de Vázquez, salta Charles. Ahora aí o control do brasileiro. Era moi difícil baixar esa pelota, move xa o Zaragoza. Ayala con Chus Herrero, Zapater. Máis de 15 minutos da primeira metade en Pasarón. Ven a pelota Gavi, Aimar, Paredes. Volve a tocar Paredes no centro. Toca pelota Óscar, mete o balón arriba, móvese Sergio García, ven na portería Miquel Saizar, sacan curto, apóyase en Duque. Duque con Fran Rico, perde a pelota aí o Canteirán, recupera Zaragoza no centro do campo. Tocaba Aimar de primeiras, perdeu a pelota Oliveira. Ese que toca é Paredes, hai falta, dio o árbitro, indica falta Turienzo, falta que sofre Paredes de Bianchi. Pois primeiro cuarto de hora do partido, o Pontevedra de momentos non pasou moitísimos agobios, e agora é a hora de empezar a tirarse hacia arriba un poquinho, ¿no? E sobre todo coller un poquinho o balón Fran Rico en ese medio do campo e tocala como el sabe, sobre todo para abrir a brandas e que non sexa sempre un lanzamento desde atrás. Volve a trabucarse Dani e iso crea un divorcio na afección de Riazor. Os que asubían e os que aplauden. Sí, pero eu creo que este é un partido para intentar cousas. Dani penso que de momento é o único que está intentando algo en ataque, é o único que se está intentando soltar por esta banda esquerda, e o partido penso que pide cousas destas, ¿no? Pide detalles de explosividade, regates veloces, algún caneo da banda, iso que busca na esquerda Dani. Certo é que polo momento entou en 3 ocasións e fallou en todas. Sí, o que pasa é que eu penso que o que máis protestaba o público é que lle fixo
fixo o desmarque Jonai 2 veces desde o lateral izquierdo e non lla dou, entonces o público está un pouco protestando por eso. Boa pelota agora o Zaragoza, marchou ben da presión que facía Víctor e Bianchi. Balón para a banda esquerda, Paredes. Toca de primeras o conxunto Maño, vai recuperar o cadro de Xavi Gracia, Sergio Castaño. Pisa a pelota, xoga arriba, busca Charles. Vai o balón co peito, o curmán de Igor. Balón no centro, aí vai recuperar Víctor, vai buscar a Dani, recolle Dani, ante el como unha sombra está Diogo, uruguayo. Volve dobrar Jonai a Dani, recolle o lateral esquerdo. Diogo bota o chan, toca o uruguayo, saque de banda. Así que ven el Diogo, segunda temporada no Zaragoza. Va a pagar casi que 5 millóns de euros a Zaragoza por él. Sabes que tamén últimamente recibe moitas críticas en Zaragoza polo seu baixo estado de forma. E el que non fixo pretemporada, que xogou a Copa América coa súa selección, e que iso lle está a pasar factura. Tocou no centro do campo de cabeza Turiel. Move Gavi. Balón para a banda esquerda, Paredes. Tenemos xogador que coincidiu 2 anos con Schuster no Xetafe. Ven a pelota Ayala con Zapater. Balón de Zapater para Sergio García, este con Diogo. E esa pelota Diogo, volve a xogar atrás con Chus Herrero. Loco central, Gavi, Ayala. Volve a pelota o argentino, Mariscal na defensa. Apóyase no seu compatriota Aimar, a máxia do Zaragoza. Vai ao centro do campo, quería xogar con Diogo, ben Dani. Recupera Dani, quería tocar de primeiras. Apoyábase en Víctor, Jonai. Toca a pelota arriba, Jonai con Dani. Moito xogador do Zaragoza jogando a Dani. Ata 4 do equipo de Víctor Fernández que recupera. E hai falta de Dani. É impresionante a mobilidade de Aimar, Óscar e Sergio García. Tanto está un aquí como está Sergio García ahora na outra esquina, Óscar no centro. Teñen moitísima mobilidade, móvense por todo o campo e sobre todo sempre buscando o balón ao pé. Un deses estudios que últimamente saen do que percorre un xogador durante 90 minutos de encontro. Aimar é dos que máis corren no Zaragoza. Xa agora no Valencia, dos que máis corrían, pero tamén no equipo de Víctor Fernández. Acción de estrategia, mete a pelota arriba Gavi. Ollo que hai un xogador só, Sergio García, que ten pegada, prefire centrar, mete o balón arriba. Moito xogador do Pontevedra, chega a tocar Vázquez, dúbidas, e recolle esa pelota Saizar. Pequenos momentos de dúbidas, chapou o porteiro vasco que mete o balón arriba. Arriba só estaba Charles, ainda que chegaba por aí tamén Duque, que volve a súa posición, lateral dereito. En curto, Sergio García. Balón de Gavi para Paredes, Ayala. Tira a pelota Zapatero, capitán do Zaragoza. Toca arriba Zapater, Ben Dani na recuperación, Bianchi, por diante ten a Víctor. Móvese Bianchi. Vai a apoyarse agora en Víctor, moito xogador do Pontevedra no ataque. Achégase tamén Fran Rico, Duque. Moito xogador do Pontevedra, 4 na área, ten a pelota Duque, un de Zamora, centra. Ese lanzamento frouxo as mans de López Vallejo. Chega a ocasión máis clara no 20 da primeira metade e nos pés dun xogador do Pontevedra. E algo moi meritorio, polo menos nestes primeiros minutos, se ver como Jonai dobla sempre o seu par na banda, como por a banda dereita fai o mesmo Duque, agora incluso chegando a línea de fondo e centrando. Eso é importante nun equipo porque aínda xogando con primeira división descolgan os laterais desta forma. Non renuncia Xavi Gracia, vocación ofensiva deste equipo, suben os laterais no ataque, o Pontevedra creou nos pés de Víctor a primeira grande oportunidade. Ten o balón Turiel no centro do campo, presiona Aimar. Balón atrás de Turiel, xoga con Vázquez, o capitán, mete a pelota arriba o asturiano. Anticípase a Ayala, vai chegar Chus Bravo. A presión de Víctor, dificulta a saída de Chus Bravo. O xogador que tivo a mellor polo momento ocasión do Pontevedra. Ese que ven o central, Chus Bravo, foi compañeiro de Sergio Castaño no filial de Zaragoza. Chus Herrero. Xogador que nas últimas 2 jornadas de Liga foi titular no equipo de Víctor Fernández. Coincidiu, por certo, coas 2 derrotas consecutivas do Zaragoza na Liga. Ante o Valladolid e ante o Betis. O equipo Zaragoza que chega a este mes de competición moi mermado na parte de atrás por moitas lesións. Pelota arriba que mete a cabeza de Sergio Castaño. Corre Óscar. Aí ven agora Pontevedra. Dá un apoio Fran Rico, falla agora no pase Fran Rico, recolle a pelota Turiel, móvese Bianchi, toca Turiel, Jonai, ofrécese Jonai na banda esquerda.
Apoyas en Dani. Vais a mover cara ao centro Dani. Ven con Jonai. Este pide falta e Turienzo Vasco marca falta. Creo que chega con moitas baixas. Falta Sergio, Juanfran, Pavón, Cuartero e Generelo. Todos xogadores defensivos que están mancados. Falta tamén o dianteiro Diego Milito e tamén Matusalén. Moitos lesionados, enfermería repleta que ten Víctor Fernández. Sí, enfermería repleta, moitas baixas e tamén problemas internos de Alessandro, Diego Milito Oliveira, que non se leva moi ben. Bueno, todo suma para neste caso, todo resta. A verdade é que na Liga non atravesa un bom momento. Bueno, o de Alessandro, un adestramento estivo pique con Aimar, pique co técnico, que o chegou a mandar fora dun adestramento. Ollo a recuperación agora, Bianchi, o lanzamento arriba. Non o pensou o argentino, atopouse esa pelota, pide agora perdón. Mandou arriba. E outra vez Duque que chegou a área rival. A verdade é que o Pontevedra estás empezando a soltar. Solo falta que Fran Rico asuma un poquinho esa responsabilidade aí no centro do campo, con un poquinho máis de posesión de balón. E eu penso que Pontevedra está facendo un partido aceptable. E o adestrador Xavi Graciani está constantemente dándolle ordes, intentando que saian con máis velocidade os seus xogadores unha vez que se rouba o balón. Está constantemente dicindo a Dani que hai que xogar tamén sen balón e canto se rouba, adiante, todos para tentar sorprender o Zaragoza. O Pontevedra da busca do primeiro gol. E velaí a estadística que vían 3 lanzamentos a portería, ningún polo momento do Zaragoza, o equipo da primeira división. E de Diogo, recolle Diego, pase de Gavi, atrás o uruguayo con Ayala. Busca o argentino a banda esquerda, tocaba de primeiras aí un xogador do Zaragoza, recupera o Pontevedra, Castaño con Duque. Enorme polo momento traballo de Duque na banda dereita. Balón para Jonai. Jonai con Dani, queren esguardar Dani a Diogo. Pois fixo ben Dani agora. Tuvo que botarse o chan Diogo, porque marchaba con velocidade o xogador de Pontevedra. Saca Chus Herrero. Balón para Oliveira, con el salta Vázquez, Fran Rico. Golpea Jonai, mete a pelota no centro, aí aparece Ayala, toca o argentino. Baixa o balón co peito a Aimar. Cambia de velocidade Aimar, cambia de ritmo. Este é un xogador que ten que anular o Pontevedra. Boa recuperación de Duque, enorme Duque na banda dereita. Marcha o Pontevedra coa pelota. Balón no centro do campo, xogaba Charles. Atrás Duque. E no centro do campo Fran Rico, 20 anos. Aí o teñen Fran Rico. Nova pelota arriba Charles, toca de primeiras, ven o Pontevedra. Víctor, moita mobilidade tamén de Víctor, xoga atrás agora con Turiel. Erga cabeza Turiel, volve a topar un compañeiro, abre xogo Charles, Duque, banda dereita Duque, vai a encarar a Paredes. A acción individual de Duque, tocou Paredes, esa pelota tamén tocou en Duque. Ese que ven aí, o xogador que chegou dende o Zamora, o xogador de 25 anos. Logo de máis de media vida, 15 anos, nas categorías inferiores do Real Madrid. Sacou de banda Paredes. Tenta recuperar o Pontevedra, mete a pelota arriba Gavi. E Sergio Castaño. Mete o balón no centro Sergio Castaño. Vai chegar aí Fran Rico. Estivo moi rápido. Aimar que sale coa pelota controlada. Mete o balón arriba Aimar. Atención o Zaragoza. A conexión Aimar Oliveira. Sí, esto que non pode pasar nunca, sobre todo que te pillen desprevenido así no medio do campo con moitos espacios. Está claro que hai que atacar, non poder renunciar nunca o Pontevedra ao ataque, pero agora acción de Dani, botase o chan Ayala, perdón a pelota Dani, toca o xogador do Zaragoza, ainda que diga o árbitro, e o balón do equipo Maño. Sí, decía que o Pontevedra non pode renunciar ao ataque, ten que ir a por ese gol que lle dé alas no partido, pero sempre atacando con seguro, é dicir, perder a pelota ou moi arriba ou terminar a acción de ataque. Todo o que sea perder aí no medio do campo e montar o contraataque, o Zaragoza con espacios é moi perigoso. E xa o vimos aí, recuperou a pelota no centro do campo Aimar, meteu a quinta velocidade, apoiaba o Óscar e Oliveira, e menos mal que non houbo solución. Indicacións de Víctor Fernández, volve a tocar a pelota Aimar, este Zapater, arriba Zapater con Sergio García, Diogo, en a pelota Diogo, ante él está Jonai, busca uruguayo a Sergio García, aparece o central do Pontevedra para Sergio García, sacou Turiel, aí recupera Chus Herrero, falla o central do Zaragoza,
En a pelota Dani. Perdeu o balón Dani, marcha Sergio García, 2 xogadores de 3 tamén, aparece Vázquez, sacou de xeito contundente, sobrio, o central do Pontevedra. Ese outro dos xogadores máis perigosos, Sergio García. Tocou a pelota de cabeza Aimar con Diogo, Paredes dos 2 xogadores, centra Diogo, en malo centro, toda vantaxe Duque. Corre Oliveira, o empurrón do brasileiro é claro. Balón pro Pontevedra, sacou Duque de banda con Castaño. Camiño Sada, media hora de encontro, media hora desta eliminatoria dos 16avos de final da Copa do Rei. Este o debut do Zaragoza, un equipo que esta temporada competiu xa en Europa, na UEFA, onde quedou eliminado co Aris de Salónica. O Pontevedra na Copa superou xa 3 eliminatorias, co Alcalá, co Cartagena e co Puertollano. Esa é a falta que indicou o árbitro de Gavi a Fran Rico. Sacou xa o Pontevedra, moveu Vázquez con Castaño. Ten por diante a Víctor, a Charles, toca o brasileiro, outra falta máis que indica o árbitro. Sí, a veces o público impaciéntase porque o Pontevedra costalle un pouquiño salir, sobre todo cando rouba moi atrás e o Zaragoza está presionando, é normal que lle coste salir porque eles son un equipo con calidad, encima chica moi ben os espacios, e ás veces é hasta lóxico que Pontevedra perde o balón. Para evitar eso, pois roubar máis adiante e montar o contraataque rápido. Non hai que enganarse, un equipo de primeira división, outro de segunda B, o nivel de exigencia moi distinto. Está claro. O traballo físico, a carga, a técnica. Sí, e sobre todo a mobilidade do equipo en conxunto sobre o campo, ¿no? Iso a veces custa entendelo afeccionado, dai que tanto asubío. Venga, pelota Vázquez. Logan curto Vázquez con Fran Rico. Vai Fran Rico cara ao centro, mete a pelota arriba. Ese balón vai chegar aos pés de Dani. Ven Dani, xoga con Bianchi. Ten a pelota o argentino. Bianchi lanza a portería. Balón fora de Bianchi. Outra ocasión máis. Con moito perigo do Pontevedra. Está no minuto 29. Cuarto lanzamento a portería. Grande disparo de Bianchi. Rompea toda a bancada, que estaban seguindo ese lanzamento, esperando que entrara. Finalmente non foi así, pero aplauden e agradecen o esforzo dos seus xogadores. Xogada que comezou nos pés de Fran Rico, a loita de Dani e o lanzamento final de Bianchi. Tocou de cabeza Turiel. Pois polo momento que ten que ter o medo e López Vallejo, porteiro do Zaragoza. En 30 minutos, 4 tiros a portería do Pontevedra. E 2 boas ocasións, esta de Bianchi e a de hai 10 minutos, aquela no minuto 20 de Víctor. Tocou Sergio García de cabeza con Diogo. Dispara Turiel. Tenta Turiel tapar a Sergio García. Aparece Diogo, toca uruguayo. Apóyase en Aimar. Sacou ben Diogo, Paredes. Sube Paredes pola banda esquerda. Dobra Paredes o seu compañeiro. Ataca o Zaragoza. Perigo do equipo de Víctor Fernández. Amago centro Paredes. Prefiere xogar atrás con Aimar. Toca este de primeiras. Recolla a pelota o brasileiro Oliveira. Perde o Zaragoza, perde Zapater, recupera Pontevedra. Outro balón de Dani. Non hai ninguén arriba, Bianchi, si Charles. Aparece o brasileiro, non vai chegar esa pelota. E que magua, porque estaban aí tanto Bianchi como Charles. Pero tamén é certo que non tiña moitas máis solucións Dani. Non tiña ninguén por diante na banda esquerda. E incluso polo centro non había ninguén. Toca pelota Zapater. O veo capitán do Zaragoza. O balón que vai entre os defensas. Paredes, Ayala. Volvía a ofrecerse no centro Zapater. Ese que toca é Paredes. Jugador con anos tamén no filial do Real Madrid antes de chegar ao Xetafe. Chus Herrero. Mete o balón arriba Chus Herrero. Volve a recuperar o Pontevedra no centro. Turiel. Boa acción de Turiel, perde agora, pedía falta. E falta foi o que sinalou Turienzo. Pois co paso dos minutos está máis cómodo Pontevedra. Comezan a aparecer xogadores como Turiel, como Fran Rico. E de cando en vez, pois pequenos detalles de calidade. E destellos de velocidade arriba.
Hubo falta que sacó Vázquez. Vázquez con Sergio Castaño, este con Turiel. Xoga a medio centro de Pontevedra con Sergio Castaño. Mete a pelota arriba ao central. Di Paredes que tocou a pelota. Dio o árbitro vasco que hai falta de Paredes. Esa acción repetida, a falta de Paredes a Charles. Tocou atrás Turiel con Vázquez. Ofrécese polo centro Fran Rico. Prefiere xogar Vázquez con Sergio Castaño. Ten a pelota central. Xoga arriba. Toca Ayala. Recuperando o centro do campo Víctor. Vai buscar Víctor a Dani. Recolle Dani na banda esquerda. O centro é de Dani. Arriba está Bianchi. Toca de cabeza Paredes. E será Dio asistente. Saque de banda. Ofrécese Fran Rico. Tamén Duque. Recolle defensa. Centra Duque. Esa pelota. Arriba aparece Diogo. Aparecía dende atrás Víctor a ese centro. Saca agora Paredes. O balón non sai do campo. Toca Fran Rico. Recupera Turiel. Mete o corpo Turiel. Con él está Aimar. Aí agarrón do argentino. Chega a pelota aos pés de Bianchi. Toca Bianchi. Oito xogador de Pontevedra na banda dereita. Dio presión que non hai nada na caída. Contragolpe do Zaragoza. Lo veu con rapidez Aimar. Recolle a pelota Óscar. Abre Óscar co exterior. Quere xogar con Diogo na banda dereita. Non vai chegar o uruguayo. Non está no seu mellor momento de forma. Balón pro equipo galego. E agora Pontevedra está superando a Zaragoza. Eu penso que en casi todo, ¿no? Defensivamente está mellor plantado, sin pasar grandes apuros. En ataque, pues está se descolgando con bastante asiduidad e encima incluso chegando a portería. Eu penso que ahora mismo Pontevedra está moi ben plantado, pero eu penso que cos equipos de primeira división ou con equipo como o Zaragoza non te podes despistar en ningún momentiño, e sobre todo cando parece que estás dominando o partido, aí é cando máis cuidado debes ter en defensa. Comezou Zaragoza dominando nos primeiros 8 minutos, sumando ritmo, marco agora o Pontevedra. Pero certo é, como di Manolo, ninguén se pode despistar. Está Aimar, creo que é o xogador tendido no terreno de xogo. Entran agora as asistencias. Quedou mancado o argentino Aimar. Estes pequenos parós poden vir ben ao Pontevedra, non? Físicamente o partido pode se facer longo. Está claro que debe meter intensidade en certos momentos e aproveitar estes minutiños para coller un pouco de folgos. Ven cara a banda Aimar. Non vai ter moitas dificultades. Hoxe disputanse 6 encontros da Copa do Rei. Marca Vallano en Valladolid. Valladolid 0, Murcia 1. Esta Copa do Rei rachada. Onte o Barcelona venceu 0-3 contra o Alcoyano. O Sevilla empatou no campo do Denia. O Athletic de Bilbao empatou no campo do Hércules. Hoxe 6 encontros a mediados do mes de decembro. 7 partidos. E logo, día 2 de xaneiro, esa primeira semana de xaneiro do novo ano, os partidos de volta. Meteu a cabeza Aimar, que volveu ao campo, recolle o argentino. Ollo o perigo de Aimar. Ten moi preto dela Óscar, o lanzamento dende fora da área en 2 tempos. Aizar. Ese é o primeiro tiro a portería do Zaragoza e chega no 35 e medio da primeira metade. Aimar levou un pequeno golpe na faciana, viu a por un pouco de xeo, esa se incorporou rapidamente. Apareceu agora Chus Herrero. Vai sacar de banda Jonai. Móvese Dani, tamén Bianchi. Balón para Dani. Boa pelota Dani con Fran Rico. Boa apertura de Fran Rico. Abriu o balón con criterio. Banda dereita, recolle Duque. Arriba Duque, Charles. Vai o brasileiro cara ao centro. Quería apoiarse en Fran Rico. A pelota está no centro. Mete a cabeza a Turiel. Xogo perigoso do xogador do Zaragoza e falta. Moi listo Turiel aí, xa veu que non chegaba o balón, meteu a cabeza, estirou a cabeza e sacou unha falta importante tamén, porque non falamos nada das xogadas a balón parado, pero penso que para o Pontevedra, sobre todo, serían importantísimas hoxe. A falta foi de Gavi, o ex do Xetafe, o xogador que chegou dende o Atlético de Madrid ao Zaragoza. Boa pelota Dani, recolle Bianchi, o argentino de novo con Dani na banda dereita. Ante ele está Diogo. Por detrás ten a Jonai, 2 xogadores do Zaragoza. Demasiado difícil iso que quería facer Dani. Estaba tapado por este que guía a pelota, Sergio García, tamén por Diogo. E detrás tiña a solución de Jonai. Buscou acción individual e perdeu a pelota. Diogo en curto. Ese que toca é Zapater.
xogador Zapater, cuarta temporada co primeiro equipo, un xogador capitán xa do Zaragoza que pasou do equipo juvenil o primeiro equipo sen pasar polo filial. A pelota arriba, López Vallejo, de cabeza, Jonai, Dani. Pelota no centro do campo, e Zapater quen toca arriba. Aimar tocaba de primeiras, o argentino, volve a pelota a Aimar. Mete a Aimar o brazo, dio o árbitro que hai man. Saca con rapidez o Pontevedra, o árbitro manda repetir. A pelota non estaba queda, volverá a sacar Turiel. Son xa 37 minutos da primeira metade. Esa é a man que sinalou Turienzo Álvarez, o colexiado vasco. O a pelota Vázquez. Arriba se envío longo de Vázquez, saca Chus Herrero e volverá a sacar de banda Pontevedra. Sacou Jonai, Dani. Mal Dani, perda de pelota, esta sí que é perigosa. Fallou agora Aimar, falla tamén Duque. Era perigosa porque había 4 xogadores do Zaragoza por diante da pelota. Recibe Diogo na banda dereita. Recolleu de costa Sergio García, Dani no centro. Busca Dani a Víctor, volve a perder a pelota Víctor, últimos minutos da primeira metade. Ven agora o Zaragoza, triangula no centro do campo, abre para a banda esquerda, recolle Paredes. Centra Paredes, mete o balón arriba, mete a cabeza Vázquez. Sacou o capitán o perigo. Volve a pelota aos pés de Paredes. Últimos minutos donde Pontevedra está acusando un poquinho cansancio, sobre todo donde máis se nota é cando ten a pelota nos pés. O desgaste físico foi moito maior do equipo de Xavi Gracia durante 30 minutos. E imos cara ao 40 da primeira metade. En a pelota Oliveira, arriba con Sergio García, segue co balón Oliveira, despiste defensivo, a acción individual de Óscar, moito xogador de Pontevedra, e menos mal que non lanzou Óscar. Desespera Víctor Fernández, porque que oportunidade tivo Zaragoza. Sí, Óscar é un xogador moi anárquico, sempre está intentando facelo o fácil, difícil, e a verdade é que aí tiña a opción moi boa aí para remachar, e ao final pois despistouse para Pontevedra mellor. Era como nesas accións de patio de escola onde te queres meter coa pelota dentro. Balón arriba do Zaragoza, testarazo alto. Aí morre o susto do equipo maño. O cabezazo foi de Chus Herrero e ocasión anterior moi clara de Óscar. Estes minutos son máis importantes do que todo o mundo pensamos, porque irse con un 0-1 ou con un 0-0 é moi distinto para afrontar a segunda parte. E a máis podes marchar con 0-0 de descanso e o indicador o adestrador indicando que durante 30 minutos o Pontevedra foi superior ao Zaragoza, que tivo ata 4 oportunidades e que o Zaragoza tamén creou as súas, pero sempre nacendo en erros defensivos. No, é que de cara á segunda parte, pois que partes con opcións, non? Pero se te vas con un 0-1 encima 5 minutos do final, pois a moral xa se che ven por os ós. Falla agora Víctor Turiel. Balón rexeitado, recolle Sergio García, móvese arriba Oliveira, balón para Oliveira. Hai unha falta de Vázquez que indica o árbitro fora da área. Sí, a mí parece unha fora da área. E vai sacar cartón Turienzo. Veremos a cor porque está a consultar co seu asistente. Cartón amarelo para Vázquez. Arriscou moito o capitán do Pontevedra, pero non lle quedaba outra porque lle gañou moi ben as costas Oliveira. Ese é o perigo do que tanto falabas, Manolo, unha recuperación de pelota en 2 pases, o equipo está na área. Sí, porque ahora, como decíamos antes, o equipo está un poquinho tocado físicamente, e o Zaragoza é un equipo que se ten espacios, aí vemos, sí. Foi fora da área, pero ben podía haber sido tarxeta roxa. Sí, sí, non hai dúbidas da falta clarísima. Víctor Fernández estaba a protestar aquí o cuarto árbitro, indicando que precisamente debía ser esa, quixándose por eso. En Pucela empata o Valladolid con gol de Diego Camacho. Valladolid 1, Murcia 1. En Pasarón, Pontevedra 0, Zaragoza 0. Acosa o equipo visitante, o equipo de Víctor Fernández. Con esta oportunidade, falta moi clara, cartón amarelo para Vázquez, minuto 41 e medio. Sí, vamos a ver quen tira aí, porque aí non hai ningún zurdo. Seguramente o atocan en corto ou buscarán a barreira por fora. Está o argentino Aimar moi preto da pelota, semella que vai ser Aimar. Aí hai que saltar, a barreira hai que saltar. Moito xogador do Pontevedra da barreira, 3 do Zaragoza.
Acción do minuto case que 42, primeira metade, Aimar, o lanzamento do argentino raso, tocou unha barreira o lanzamento. Con que pillería lanzou Aimar? Sí, menos mal que non me fixeron caso a mí. Porque agardaba a Aimar o salto dos xogadores do Pontevedra. E aí morreu a ocasión no 42, saque de esquina. Todo Pontevedra defende este saque de esquina, balón arriba, falla Sáizar, a pelota peta do traveseiro. Outra ocasión máis do Zaragoza, está moi clara no 42, que mal calculou Mikel Sáizar. Víctor Fernández que se leva as mans a cabeza, séntase, desespérase. Esa é a acción repetida que tivo dúas últimamente moi claras o Zaragoza. A de Óscar, ese remate ao traveseiro. Abre o Zaragoza, últimos minutos da primeira metade, ten que aguantar o Pontevedra. Non controla Diogo. Esta é a acción repetida, a última. Falla Mikel Sáizar. A pelota vemos obviamente que non entra na portería. Escupe o balón ao traveseiro. E nos últimos 7 minutos da primeira metade, o acoso e derribo do Zaragoza. Ten a pelota Paredes. Ven agora Charles na recuperación, quere xogar con Fran Rico, hai unha falta clara. Esa é a acción repetida. A falta que indicou o árbitro. Na recuperación do brasileiro Charles. Vai sacar Sergio Castaño. Sabe moi ben que facer o central do Pontevedra. Golpea arriba, vai saltar Bianchi, toca Chus Herrero. A pelota falla as mans de López Vallejo. Sacou Sancurto, o porteiro do Zaragoza. Toca Paredes. Mete a pelota Óscar no centro, Gavi. Gavi con Zapater. O capitán de novo con Paredes, volve buscar a Gavi, Ben Duque, mete a bota Duque. Adianta a súa defensa do Pontevedra, marcha co balón Duque, hai falta. Falta que sofre Duque. Gran traballo de Duque nesa banda dereita. Se acción repetida. A falta que sofre Duque de Aimar. E a primeira falta desas características, lateral, que encima vai sacar Fonai a perna cambiada. E vai coller portería, calquer rechace, calquer rexeite pode ir para dentro. Métese arriba en área o capitán do Pontevedra, Vázquez, tamén Dani, Víctor, Bianchi, balón arriba con perigo, pelota moi pechada, pasea esa pelota pola área do Zaragoza, balón aínda pro equipo galego. Si son faltas moi perigosas, sobre todo porque collen a rosca hacia dentro, o porteiro aí está indefenso. En un minuto vai se engadir esta primeira metade. Un minuto máis ata 46, viron que tivo que saltar a Yala, tocou o argentino, sacará dentro Currucho Pontevedra, novo saque de esquina. Marcou a xogada Fran Rico. Aí tivo dúbidas o Pontevedra na acción e vai ser saque de portería. Pois non lle saiu acción de estrategia. E será López Vallejo que en saque de portería. A xogada aí pedía que lle devolver a Fran Rico para buscar o centro, porque quedábase sin espacio para o recorte. Fallou Bianchi na acción, ten a pelota xa o Zaragoza. Defende o Pontevedra este último ataque, balón para Diogo. Llega a tocar o uruguayo Jonai. Mete o balón arriba, recolle Bianchi. Mete o corpo ben o xogador do Zaragoza, Gavi. A pelota está fora do campo. Minutos a 46 desta primeira metade. Esa é a acción repetida, balón fora do campo. E o árbitro non permite saque os xogadores, saquen de banda. Final desta primeira metade en Pasarón. Primeira metade, Manolo, resume rápido, fermosa. Sí, bonita, con moita intensidade, con moita verticalidade, sobre todo con un Pontevedra que en moitas fases desa primeira metade foi superior, pero que nestes últimos minutos pasou moitísimos apuros. Pois imos por o punto final a este primeiro tempo. Aí marcha preocupado Víctor Fernández, o técnico do Zaragoza. Tempo de descanso en Pontevedra, en Pasarón, sen goles, pero con moitas ocasións. Pontevedra 0, Zaragoza 0.
Que tal, saúdos de novos dende Pasarón. Estamos a ver imaxes da primeira metade, algunhas das oportunidades máis claras. Primeira metade, Manolo, con dúas partes, unha de dominio do Pontevedra e unha final de agobio e de acoso do Zaragoza. Sí, unha parte onde Pontevedra se sentou moi cómodo no terreno de xogo, sobre todo defensivamente, incluso descolgándose en ataque, con algunha oportunidade que outra. E despois un período de 5 ou 7 minutos últimos donde o Zaragoza dispuxo de varias oportunidades e sobre todo donde quixo decirle ao Pontevedra que era o Zaragoza e quería irse con ventaxa ao marcador. O descanso non o conseguiu, pero nesta segunda parte pode pasar calquer cousa, non? O Pontevedra seguramente replanteouse o partido outra vez no descanso e sairá con moitísimas gañas nestes últimos 45 minutos. Nestes últimos 8 minutos da primeira metade tivo dúas moi claras o Zaragoza, esa que viron repetida aos pés de Óscar. Óscar é un xogador que na primeira división co Valladolid chegara a marcar bastantes goles, ata 10, e despois un balón ao traveseiro. Estes son os números da primeira metade: igualdade nos ataques, 12 do Pontevedra, 13 do Zaragoza, igualdade nos lanzamentos a portería, 4 dos dous equipos, máis saques de esquina do Zaragoza, 6 contra 2 do Pontevedra, moitísimas máis faltas do Zaragoza, 13 contra tan só 3 do Pontevedra. Nos foras de xogo tamén hai equilibrio, un simplemente do Pontevedra e moita maior posesión da pelota do Zaragoza, 59% contra 41%. Moita igualdade en todo, Manolo, salvo en dúas cousas: moitas máis faltas do Zaragoza e moita maior posesión da pelota do Zaragoza. A segunda moito máis lógica, a primeira pode sorprender. Sí, sorprender, pero bueno, eu penso que Pontevedra defendeu moi ben, que as liñas moi xuntas, aí atrás recuperando moi ben a pelota e sobre todo anticipándose. Cando te anticipas o atacante non cometes falta. Está claro que a posesión de balón non lle extraña a ninguén. Un equipo de primeira división encima como a Zaragoza, que lle encanta tocar, encanta tirar a pelota en contacto cos seus pés, pois non é de extrañar que teña esa diferencia na posesión de balón. Estamos con Gato, suplente no día de hoxe, o xogador do Pontevedra. Queremos que nos comentaras un pouco como viche o equipo nesta primeira metade. Bien, me he visto al equipo muy bien, trabajando bien, juntito, que es lo que tenemos que hacer y bueno, ahora queda toda la segunda parte para seguir trabajando y te tengo que dejar que me voy a calentar. Pois vais a facer exercicios de quecemento, pero agora non hai trocos en ningún dos dous conxuntos, pero xa comezan a quentar Xavi Moré e Gato por agora. O alacantino Manuel Gato, xogador que chegou dentro do Albacete, e aquela imaxe que vían non é neve, si fai moito frío en Pontevedra, pero non está nevando. Comezase o demórase o comezo da segunda metade, simplemente porque nun dos fondos, onde agora está López Vallejo, portero do Zaragoza, pois dende aí lanzaron moitos rollos de papéis os centos de afeccionados que hoxe hai en Pasarón. Unha gran entrada, un gran ambiente nesta eliminatoria de Copa, partido de ida dos 16avos de final da eliminatoria de Copa, o debut desta competición do Zaragoza, un equipo con 6 copas no seu historial, e o cuarto partido que xa xoga o Pontevedra nesta competición, porque o Pontevedra, para chegar aos 16avos de final, tivo que superar 3 eliminatorias: aquel 1-5 contra o Alcalá, o 1-0 en Pasarón contra o Cartaxena, e a victoria de 2-0 en Pasarón contra o Puerto Llano. Ese o colexiado Turienzo Álvarez, o colexiado vizcaíno, aínda que pertence ao colexio Castelán Leonés, con 8 anos a de experiencia na primeira división, que só sacou un cartón amarelo merecido na primeira metade para Vázquez. Saca dende o centro do campo Pontevedra, non hai novidades, non hai trocos no Pontevedra, non hai trocos no Zaragoza de Víctor Fernández. Mova pelotas a Fran Rico, ante ele estaba Aimar. Fran Rico no centro, apóyase con Turiel, isto xoga atrás, recolle a pelota Sergio Castaño, ofrécese Víctor na banda dereita, vai a pelota para él, toca Charles, deixa o brasileiro, balón a Víctor, perde Víctor, recupera esa pelota Zapatero, capitán do Zaragoza. Xogou atrás con López Vallejo, dificultades aí do porteiro, recupera Fran Rico no centro, Dani, quería deixar de primeiras Dani co calcaño. Tocou a pelota Aimar, abriu para a banda dereita, recolle ese balón Sergio García. Mova a pelota o equipo de Víctor Fernández. Dos equipos que chegan en momentos distintos a esta eliminatoria. Pontevedra logo de 2 victorias seguidas na Liga, o Zaragoza logo de 2 derrotas seguidas na Liga. Xogou atrás Dani con Jonai. En a pelota lateral izquierdo, a presión tímida do Zaragoza, meten un lío Jonai a Sergio Castaño, este toca a pelota, recolle Zapater, Ayala,
Ayala ante a presión de Charles, apóyase Charles en Víctor. Vai a dobrar Duque a Víctor na banda dereita, prefire xogar no centro. Fran Rico, presiona Aimar, toca o argentino. Fran Rico, apoiouse en Charles, a pelota acaba nos pés de Duque. Pide Charles, balón pro brasileiro, non hai fora de xogo. Ataca con perigo Pontevedra, ten a pelota Charles, centra, saco Zaragoza. Saque de esquina primeiro da segunda metade. Pois agora é onde nos damos conta o importante que foi o descanso con 0-0. É dicir, o equipo agora asentouse un poquinho máis na caseta, mentalizouse un poquinho máis, pensou o que tiña que facer e saleu pois con outros fogos, sobre todo un poquinho mellor físicamente, que é o que lle faltou nos últimos minutos na primeira parte. Os minutos de descanso para coller folgos e para sair de novo motivado. Primeiro saque de esquina da segunda metade, 2 minutos do segundo tempo. Vai sacar o Pontevedra, volve sacar en curto. Balón agora de Fran Rico, mete a pelota con perigo, meteu a cabeza un xogador do Zaragoza, foi Zapater, Dani, o lanzamento de Dani. De novo saque de esquina. Segundo saque de esquina consecutivo pro equipo galego. Ese xogador que lanzou a portería, Dani. Xogador que pertence a canteira do Mallorca, que está cedido polo Mallorca no Pontevedra. Marca xogada Fran Rico. Agora pecha moito a pelota o xogador do Pontevedra. Esa volea dende fora da área era demasiado difícil. Mais enganchou unha coa bota dereita Dani. Ese que ven aí o xogador de 20 anos. O Pontevedra que ten repertorio no saque de esquina, usa cos en corto, outros a segundo pau. Este foron dous xogadores a recibir e sacou uno arriba ao primer pau para unha posible peinada. Eso é moito traballo nos adestramentos. Xavi Gracia sempre está traballando que a estrategia, sempre variando para que tampouco os rivais yo copien ou lle sepan saber como vai xogar. A variabilidade na estrategia do equipo de Xavi Gracia. Primeiros minutos da segunda metade. Veo arriba Chus Herrero, non recolle esa pelota Sergio García, vai tocar no centro do campo Turiel, abriu para Jonai, tocaba Bianchi, recolle a pelota Aimar, ten o balón o argentino, move Aimar, guía a pelota, avanza metros, ante ele está Turiel, axuda tamén Fran Rico, balón atrás, o lanzamento alto, quen tirou a portería foi Gavi. Insistimos que ese é un dos problemas que ten o Zaragoza, é dicir, Aimar colle a pelota nese centro do campo despois dunha pérdida, dase a volta con espacio, con metros, e bueno, a verdade é que esta vez saleu fora o disparo de Gavi, pero o perigo do Zaragoza ven por esas accións. Xogada calcada, algunha que xa vimos na primeira metade en recuperación no centro do campo, e acción que monta Pablo Aimar. Vai esa pelota con calidade Fran Rico. En antela Zapater, móvese Dani. Balón de Dani arriba. Aí foi forzado, chegou Dani, saque de portería. Marco Levante contra Almería, marca Riga. Primeiro gol no Cidade de Valencia. Levante 1, Almería 0. Pasarón 0-0 entre o Pontevedra e o Zaragoza. Boa pelota atrás Gavi. Chus Herrero con Ayala. O argentino quería xogar con Paredes, aí non se entenderon. Pide calma agora Charles. E de banda saca Duque. Duque con Fran Rico. Toca de primeras Fran Rico ante a presión de Aimar. Mete a cabeza Ayala, volverá a sacar de banda o Pontevedra. Creo que no fondo norte hai algún tipo de incidente con algún afeccionado. Estamos vendo ali as forzas de seguridade e tamén o resto de afeccionados que están berrando fora. Pois algo pasa nunha das bancadas de fondo. As bancadas de fondo que xa están construídas esta remodelación que vive Pasarón. O cambio de imaxe, ten a pelota Sergio García, balón cara atrás de Sergio García, arriba o lanzamento de Aimar. Comeza a carburar no ataque o Zaragoza. Primeiros minutos da segunda metade, esa acción, Diogo, Sergio García, e por atrás aparece Pablito Aimar, que lanza alto. Golpea Mikel Saizar. Pelota arriba do porteiro do Pontevedra, tocou de cabeza Fran Rico, balón no centro do campo, Óscar.
Quería abrir Óscar para a banda dereita do seu equipo. Toca Bianchi, Dani, perde a pelota Dani. Outra perda máis no centro do campo de Dani. Toca agora o xogador do Pontevedra, saque de banda. Sí, Dani está facendo un partido moi incisivo por esa banda esquerda, está moi participativo, pero quizás ás veces falta un pouquiño dar un pouquiño mellor o último pase, de elexir ben a última opción, por eso está perdendo moitos balón. Un pouco de pausa ás veces, menos impulsividade no xogador do Pontevedra. A pelota Sergio Castaño con Zapater. Recibe Paredes na banda esquerda, ante esta Charles. Paredes con Oliveira. Terceiro equipo no fútbol español para Oliveira. Valencia, Betis e agora Zaragoza. En a pelota o conxunto de Víctor Fernández. Fallaba Gavi no pase, quería conectar arriba con Aimar. A pelota tenda Óscar, xoga atrás. Chus Herrero con Ayala. En o balón Ayala en curto con Zapater, recolle o capitán. Espada Víctor ante Zapater, marcha co balón Zapater. Avanza bastantes metros, marcha tamén de Turiel, Turiel ante él. Mete a pelota na banda dereita, recolle Aimar, Diogo, parede dos dous xogadores, de novo pelota para Diogo, lanzamento de Diogo, e será saque de esquina. Semella que petón no posto lanzamento de Diogo, un canonazo do uruguayo, esa acción repetida, parede moi cómoda, Diogo Aimar. E si, petón no poste. Non tapou moi ben aí Sáizar. Saca Aimar, balón que lle queda curto, envío. Dani, quere marchar Dani con velocidade. Aí vai a explosividade de Dani. E bueno, non vamos a dicir máis. Piden cartón vermello os xogadores de Pontevedra, pero vai sacar cartón amarelo o árbitro. Non era o último defensor, estaba no centro do campo. Non era o último defensor, non foi entrada dura por detrás, entonces simple agarrón aí cortando un contraataque, cartón amarelo claro. O que si se leva son os asubíos e os berros da afección. Esa é a acción clarísima, falta o agarrón. Clarísimo cartón amarelo. Esta é a acción anterior. Aimar con Diogo, canonazo do uruguayo e balón ao poste. Segundo balón o ferro do Zaragoza. Unha primeira metade de Chus Herrero. Ese de Diogo. Abre Vázquez. Recolle a pelota Dani. Dani con Diogo. Protege o uruguayo. Segue a presión de Dani. Vai recuperar o Pontevedra. Acaba por tocar Diogo. Move ben agora. Descarga o Zaragoza. Abre para a banda esquerda. Con perigo Óscar. Ten por diante Oliveira. Vai chegar tamén Paredes. Toca Paredes o zurdo. Perde a pelota. Marcha agora co balón Sergio Castaño. Ofrécese Bianchi, moi ben na saída Bianchi, Duque, banda dereita de Duque, axuda tamén Bianchi no centro, fallo máis difícil Duque, non vai chegar Fran Rico. Desespera con ese pase de Duque, Xavi Gracia na banda. En a pelota agora Sergio García, rachado en contra do centro do campo, lanzamento de Sergio García, ven na portería Sáizar. Esto non lle interesa ao Pontevedra que o partido este roto, por lo que decíamos antes de que Zaragoza con espacios é perigoso. Pero de todas formas, sigo dicindo que moi ben o Pontevedra. Vemos unha e outra vez que tanto Duque como Jonai agora. Uy, dio árbitro que non hai nada na caída de Turiel ante Sergio García. Estaba moi preto o árbitro. Recuperou Vázquez. Fala agora Turiel con Turienzo Álvarez. Se me llama moi clara a falta de Sergio García. Perde agora Pontevedra, pequeno desconcerto no centro do campo, recolle a pelota Aimar, ese o perigo, tocan curto Aimar con Óscar, móvese tamén Paredes, o lanzamento de Óscar, dous tempos para Sáizar. Sí, o que decíamos, un pouco de desconcerto, ahora mismo Pontevedra necesita darlle un poquinho de pausa aí no medio do campo, un poquinho de ter, é difícil porque ten enfrente un gran equipo, pero sí un poquinho máis de posesión de balón nese medio do campo, coller a pelota Javi Rico e Víctor, e sobre todo non perdela con tanta facilidade. Eso precisamente son as indicacións que lle estaba dando Xavi Gracia agora a Víctor e os seus xogadores. Calma, pedíalles calma, que xogaran con un pouco máis de tranquilidade para que non os sorprendan ca velocidade que teñen os xogadores do Zaragoza. Pide calma Xavi Gracia, non quere que o seu equipo perda a orde que está a ter, que mantivo durante a primeira metade, durante estes primeiros minutos do segundo tempo. A máis encontro rachado, perdese a orde. Certo é que co encontro rachado, con ida e vida unha e outra área, apreta tamén o afeccionado, pero ten que manter a orde Pontevedra. Ataca o Zaragoza, Paredes,
Sergio Castaño tapando a Paredes. Ofrece Oliveira, recollo brasileiro, Frouxo ese lanzamento. Ainda que peta do xogador de Pontevedra, saque de esquina. O Pontevedra solo gañará este partido con orde e moito sacrificio. Está claro que se perde a orde, o máximo beneficiado será o Zaragoza. Ahora mismo, quen máis ten que perder é o Zaragoza, que é o equipo de primeira división, está empatado, ¿no? Hai que parar o xogo porque hai dúas pelotas no campo. Fala Turienzo agora co xogador do Zaragoza. Tamén con Aimar. Quería volver a sacar o Zaragoza de esquina, pero Turienzo di que ten que ser un bote neutral. Agora vai falar Ayala co árbitro. Rodeando, que catan os xogadores do Zaragoza, un só do Pontevedra. Bueno, ante a presión de Aimar, a presión de Óscar, a presión de Ayala. Houbo bote neutral, devolveu a pelota a Pontevedra ao Zaragoza e sacará de banda o equipo maño. Vai sacar Paredes. Deixa a pelota Óscar a Paredes. Ofrécese Aimar, en curto Aimar con Paredes. En o balón o lateral esquerdo, volve a xogar co argentino. Aimar con Zapater. Está Charles ante Zapater. Insisto, Zaragoza na banda esquerda, Paredes no centro, Óscar, a parede de Óscar con Oliveira, queda pelota corta, aí aparece Duque, ven Bianchi, con qué calidad de moveu esa pelota Bianchi, sai con velocidade Pontevedra, Víctor, ven a pelota Víctor, quere xogar Víctor con Bianchi, hoy forzado argentino, recupera Zaragoza, ven agora Jonai con Vázquez, a pelota nos pés de Turiel, o ex do Hércules, quería xogar con Dani na banda esquerda, apareceu Diogo. Aí co balón Diogo con Sergio García, pide a pelota no centro Aimar. Vai chegar o balón, pase de 30 metros o argentino. Aimar con Óscar, este atrás con Paredes. Pues contraataque máis elevado por parte do Pontevedra, sobre todo porque un contraataque que empeza na dereita ten que terminar na esquerda e un contraataque que vai polo centro ten que terminar forzosamente nunha banda, ¿no? E aí empeñaron en ir polo centro. Empeñouse o Pontevedra a meter a pelota no centro e aí perdeu esa boa opción de contragolpe. Fran Rico impón galóns no centro do campo, xogador de Portonovo, Fran Rico. Abre Turiel para a banda esquerda, apóyase en Jonai, volve a pelota aos pés de Turiel. Anímase o afeccionado na mancada con SOS. Vaya agora Turiel, mete un risco a Duque. Aparece Aimar, rápido tamén, rápido Duque. Mete a bota o argentino, Sergio Castaño. En o balón Sergio Castaño, Aimar ante el, saco central do Pontevedra, sacará de banda o Zaragoza. Ese pase de Turiel sí que foi arriscado, pase horizontal. Ese que nunca lle gusta aos adestradores atrás. E aí apareceu Aimar. En a pelota Paredes. Quería combinar Paredes con Aimar. Ben Charles, Duque. Duque mete o balón no centro. Aí no centro manda Zaragoza. Abre o xogo Gavi. Tenta controlar esa pelota. Jonai, Sergio García. Ven agora o capitán do Pontevedra. Mais corpo de Vázquez. Sae co balón o asturiano. Vázquez. Para agora Vázquez, iso tamén é experiencia. Vázquez con Jonai. E Dani quen ten a pelota. Hai agora falta. Falta que sofre Dani. Esa é a acción repetida. A patada de Sergio García. E sacou a falta só Pontevedra. Turiel. Turiel con Sergio Castaño. Balón para Duque na banda. Aí con dificultades Duque ante a presión de Aimar, presión tamén de Zapater. E ten que sacar Fran Rico. Está en momentos difíciles ahora Pontevedra, sobre todo porque o Zaragoza está presionando moito aí no medio do campo. Está robando moitos balóns horizontales do Pontevedra. E a partir de aí, pues claro, os problemas existen para Pontevedra, pero bueno, eu penso que o que decíamos antes, ten que ter paciencia, darlle un poquinho de pausa ao partido e cando teña a pelota darlle ritmo. O salto de categoría notase moitas cousas, pero cando presiona o Zaragoza, aí tamén se nota moito. Sí, sobre todo porque achican moi ben os espacios, presionan todos xuntos. Non é que corran moito, pero sí se moven ben e todos a unha, non? E iso é onde máis se nota. E cando presiona o Zaragoza queda afogado o Pontevedra. Sacará de banda Paredes. Ese que ven aí o lateral esquerdo, ex do Xetafe. O veo atrás con Ayala, dúas das caras deste Zaragoza esta temporada. Este Zaragoza que sacou de talonario unha vez máis e montou un equipo moi ambicioso que aspira moito.
Marcou o asistente falta, o árbitro concedeu a lei da vantaxe. Pelota nas mans do porteiro do Pontevedra, que manda o balón fora porque queda un xogador mancado. Zaragoza é un equipo que esta temporada en fichaxes gastou 34 millóns de euros. Vázquez era o xogador do Pontevedra que estaba no chance, reincorporado de novo. A fichaxe máis cara do Zaragoza foron os 6 millóns que lle custou Ayala, a espera do que custe aínda Matusalén, porque o seu ex-equipo, o Shakhtar Donetsk, pide 25 millóns de euros. O Zaragoza está disposto a ofrecer 8. Terá que resolver a FIFA. Pelota no centro do campo, balón atrás, recolle Ayala. Obvia pelota Ayala para a banda esquerda. Paredes con Aimar. Presiona Duque, ven agora Duque, tamén na axuda Fran Rico. Vai marchar co balón Fran Rico. Bota o chan Fran Rico, quere xogar na banda, recolle Charles, ante ele está Paredes. Non marcha o brasileiro, aínda que se mete agora entre Aimar e Paredes. A pelota e pro Pontevedra. Esta é a acción repetida e aí o árbitro indicou falta. E prepárase un troco no Zaragoza, está preparado para entrar no terreo de xogo Albert Celades. Celades, un centrocampista, será o primeiro troco de Víctor Fernández. Un xogador que esta temporada aínda non tivo ni un minuto. Non debutou na Liga, tampouco debutou na Copa da UEFA. E vai chegar agora o primeiro troco no Zaragoza. E vai se retirar Gavi, co número 14. Marcha Gavi, entra Celades. Estreo oficial esta temporada de Celades co Zaragoza. Este primeiro troco que chega no minuto 63. Esta é a terceira temporada de Celades no Zaragoza. E xogará no sitio de Gavi aí nese medio do campo, facendo doble pivote con Zapater. Máis calidade para o equipo, non? Un home con moita experiencia, que sabe mimar o balón e que, bueno, que lle dará sobre todo moita máis posesión ao Zaragoza. Busca aí ter a pelota no centro do campo Víctor Fernández, marcar o ritmo, ter a posesión do balón e dominar este encontro. 0-0 polo momento. Ten a pelota Vázquez, arriba o asturiano central, dúbidas atrás do Zaragoza, chega Charles a esa pelota. Con ele está Paredes, vai na axuda tamén Duque, e a pelota atrás Duque, prefiro o brasileiro, acción individual. Agora xoga atrás, está Son Duque, prepara o centro, mete o balón arriba e o testarazo alto. Boa acción da Pontevedra, tivo paciencia Charles, xogou atrás, testarazo alto. E a mí está me encantando Duque, é un lateral moi seguro atrás, que se anticipa moi ben a defensa, que encima chega arriba e, como neste caso, pon centros vos. Ese o cabezazo de Víctor. O centro de Duque e o testarazo de Víctor. A ver que non hai pouco casou aquí, en Galicia. Ele Bianchi nunha cerimonia conxunta. Matrimonio argentino, doble matrimonio argentino con acento tamén galego. Chegou atrás Castaño con Duque, mete Duque a pelota arriba, vai a presionar Dani a Diogo. A pelota acaba nos pés de Sergio García, que xoga con Aimar. Aimar no centro, toca a pelota Celades, baixa Celades, Zapater. Volve a tocar Sergio García. Busca conectar con Aimar, achégase tamén Diogo por esa banda dereita. Uruguayo dobra a Sergio García, pisa esta pelota. Prefire xogar atrás Celades, impón o ritmo Celades, mete a pelota na área, ven aí Saizar, manda o equipo cara arriba, recolle esa pelota Charles. Vai a tapar Zapater a Charles, presiona o Zaragoza. Duque, presiona tamén Aimar, moito maior desgaste do Zaragoza nesta segunda metade. E o árbitro que ten que sacar o equipo de Víctor Fernández, piso con rapidez, perde agora Aimar. Turiel, ven Turiel, descarga para a banda esquerda, nesa banda esquerda está Dani. Ante el Diogo, non ten a ninguén Dani moi preto, ten que facer acción individual, marcha de Celades. Ese balón arriba con perigo, non había outra solución, estaba moi só. Sí, non había outra solución, podía haber profundizado un poquinho máis, esperar a que entrara algún compañeiro o remate, pero está claro que ali tiña dous xogadores, a Diogo e a Sergio García, e esta vez solo contra dous. Esta vez Fonai non subeu porque as forzas empezan a escasear,
está claro que bueno, Dani está facendo un bo partido, simplemente lle falta un poquinho ese pase final. Xa viron repetido ese centro chut, ese que fixo que se erguese do banco Víctor Fernández. Pida pelota Oliveira, recolle o brasileiro, con el está Duque. Tapa tamén o pase Fran Rico. Tivo que xogar atrás o dianteiro do Zaragoza con Ayala. Este combina con Celades. Mova a pelota no centro Celades. Abre para a banda dereita. Recolle Sergio García. Ataca por aí con perigo a Zaragoza. Aimar, Sergio García na área. Non é bo control de Sergio García. Foi pouco a pouco Zaragoza metendo atrás o Pontevedra. E agora a soidade arriba de xogadores como Bianchi, Dani ou Víctor. Esa é a acción anterior, Aimar, Sergio García, pelota que mete na área o argentino e o control do xogador de Barcelona, do xogador catalán. Que chegou Zaragoza dende o Levante. Xogador que marcaba moitos goles no filial do Barcelona, Sergio García. E no Zaragoza ten unha media de 5 ou 6 goles por temporada. Acción entre Oliveira e Aimar. Ven o balón Oliveira, métese na área. Ese centro, ven agora Sáizar. E prepárase o primeiro troco no Pontevedra. Xavi Gracia mandou chamar a Gato. Será a primeira novedade do xogador co que falábamos no tempo de descanso, Manuel Gato, alacantino de 23 anos. Esta é a acción anterior, a acción individual de Oliveira. Ricardo Oliveira. E a pelota que atallaba Sáizar. Vían aí a que vai ser a principal, a primeira novidade de Xavi Gracia nesta segunda metade. No cruce Ayala, manda a pelota bancado argentino. Sacará de banda Duque. Hai dúas pelotas agora no campo. Fala con Gato Xavi Gracia. Apóyase Duque en Fran Rico. Volve a pelota a Fran Rico. Xogou atrás Fran Rico con Vázquez. Recolle a pelota o asturiano. En curto Vázquez con Turiel. Abre o balón Turiel. Sergio Castaño. Pide algún apoio Sergio Castaño. Móvese arriba Bianchi. Charles vai cara ao centro. Ten que xogar atrás Castaño con Duque. Turiel. Xoga Turiel con Vázquez. Volve a pelota aos pés de Turiel no centro do campo. Móvese Charles, tamén Duque. Balón para Duque. En na parte inferior da imaxe a Gato. Xogou arriba Duque. Boa acción do Pontevedra. Vai chegar esa pelota. Dani. Non chegou a Dani. Estivo rápido Diogo. Tocou Dani. E o árbitro que hai falta. Falta de Dani a Diogo. Vai a facer o troco. Pois vai se retirar Bianchi e vai entrar Gato, un xogador habitualmente titular na Liga que hoxe estivo no banco dos suplentes. Primeiro troco do Pontevedra. Este troco que chega no minuto 69 de encontro. Gato o alacantino o lo argentino Bianchi. Sí, é Gato que vai a ocupar a banda dereita e vai quedar Charles na punta de ataque. E mentres no Cidade de Valencia empata o Almería con gol de Natalio. Levante 1, Almería 1. Apareceu no terreo de xogos a Manuel Gato. Outra das caras novas esta temporada, un xogador que chega dende o Albacete. Chegou a debutar na primeira división. Co Valladolid. O co Albacete, perdón. Balón arriba do Zaragoza. Sergio García na área. Ben na xuda. Jonai. Sacou o perigo Jonai. Tocaba Dani. Falla no pase Dani. Recolle Aimar no centro. En curto Aimar. Celades. Venga pelota Paredes. Toca arriba Paredes. Zapater. Celades. Volve a pelota medio centro Zaragoza. Celades con Aimar. Diogo. Ofrécese Diogo na banda dereita. Recolle Urullo. Pero a centro. Mete o balón arriba. Zapater remata alto. Que bo enganchou o capitán Zapater. Boa combinación Zaragoza que foi tocando
Centro de Diogo, remate de Zapater. Estamos con Bianchi, xogador argentino do Pontevedra que acaba de abandonar o terreo de xogo. Queríamos que nos comentaras un pouco como estás vendo Pontevedra. Realmente está dando a cara ante en Primera División, ¿no? Sí, la verdad que estamos haciendo un gran partido, de igual a igual, con la figura de primer nivel, de selección, y bueno, contento por el grupo porque se lo merece, trabajamos día a día para esto. Como se siente un argentino estando no terreo de xogo con outros compatriotas de tanta calidad? Bien, apenas lo vi, medio asombrado porque bueno, jugador de selección de muchos años como Ayala, Aymar. Pero bueno, contento por poder asimilar el mismo juego que ellos. Quedache magua de non ter metido esas ocasiones nas que dispuseche, ¿no? Sí, lástima que no se pudo dar, pero bueno, nada, contento por lo que aporté hoy. Muy bien, muchas gracias. As verbas do ex de Vélez, de Bianchi, o xogador de 24 anos, o argentino. Figuras de primeiro nivel, dicía él. Ten en fronte a xogadores habituais da albiceleste, Aymar e Ayala. Recolle a pelota o Pontevedra no centro do campo, Fran Rico. Ten por diante a Gato, tamén a Charles, prefire xogar atrás, apóyase en Turiel. Aí manda a experiencia de Turiel, falla no pase agora. Ese pase vertical de Turiel, anticipouse a Ayala, toca a Aymar. Óscar Celades, abre o xogo Celades, recolle esa pelota Sergio García, manda o balón arriba, velocidade de Oliveira. No cruce Vázquez, en Vázquez, saque de esquina. Aí sí é peligroso Oliveira nesas caídas sobre todo a banda dereita, que é a súa boa. Balos en profundidade, ten moita rapidez e sobre todo ten un moi bo disparo. E preparas un segundo troco no Pontevedra, está xa quitou xa o chándal Xavi Moré para entrar nuns minutos no terreo de xogo. Xavi Moré, este sí chegou a debutar co Valladolid na Primeira División, o fillo de Pepe Moré. E co Valladolid ademais eliminaron o Real Madrid na Copa. E a máis marcando él, no Bernabéu. Sacará de esquina a Zaragoza. Mete a perna Fran Rico, sacou Perigo Canteirán. De banda sacará o equipo de Víctor Fernández. Veremos si está tan inspirado como este domingo pasado ante o Leganés, que marcou un gol, un dos goles da victoria do Pontevedra. Un partido no que tamén estivo ausente Igor Coma no día de hoxe. Ausencia de Igor de Souza neste encontro. Foi dúbida ata a última hora, esta mañá confirmouse que non ia xogar neste encontro. En a pelota Paredes, vai cara ao centro Paredes, ante ele estaba Gato. Xogou Paredes con Celades. Tocou Chus Herrero, Diogo. Presiona Pontevedra, non chega Charles. Agora Charles queda como home máis adiantado arriba. Gato colócase na banda dereita, segue no centro Víctor, Fran Rico e Turiel. Sube a pelota Óscar Aymar. Aymar, a fantasía do Zaragoza con Zapater, Celades. Toca Celades, recolle a pelota na banda Paredes, volve a xogar con Celades. Tento Zaragoza que adiante liñas o Pontevedra. Ten o balón Óscar, Turiel ante él, Celades chega dende atrás. Boa aproximación do Zaragoza, lanzamento de Sergio García, recolle a pelota Duque, saca Duque e Gato. Volve a recuperar o equipo visitante. Oliveira, vai a encarar o brasileiro a Duque. Busca acción individual Oliveira, con él está Duque, tapa o xogador do Pontevedra. E o árbitro que balón pro Zaragoza e agora chegan os trocos. Si, vai haber tamén un troco no Zaragoza, está preparado D'Alessandro. Os trocos no Pontevedra e no Zaragoza. No Pontevedra vai a entrar Xavi Moré e no Zaragoza o argentino D'Alessandro. No Pontevedra retirase Dani, entra Xavi Moré. Son dous futbolistas que habitualmente están xogando alternativamente no Pontevedra. Xavi Moré por Dani, minuto 74 medio deste encontro. E Óscar polo Zaragoza abandoa o terreo de xogo para deixalo seu sitio a D'Alessandro. Entra D'Alessandro por Óscar, Xavi Moré por Dani do Pontevedra. Esas son as dúas novidades, segunda do Pontevedra, segunda do Zaragoza. E vai ser D'Alessandro, ese que viene aí que saque. Golpea de esquina D'Alessandro, pelota arriba do argentino, vai sacar Charles, arriba Charles, recolle esa pelota Xavi Moré, acaba de entrar no campo Xavi Moré. Perdeu o balón ante D'Alessandro, recupera Pontevedra, Ben Gato, apóyase en Xavi Moré. En a pelota Xavi Moré, apóyase no centro en Fran Rico. Precisamente estamos con Ome, que acaba de sair do campo por la entrada de Xavi Moré. Dani, queríamos ver cal é a túa opinión deste partido do Pontevedra, que estades aí aguantando ante Zaragoza.
Pues la verdad es que es un partido muy difícil porque ya ves el ritmo que están dando. Y bueno, yo creo que estamos jugando muy bien, aguantando muy bien los pases interiores y saliendo bien a la contra, ¿no? Yo creo que con un poquito de suerte y si Dios nos ayuda, le metemos el 1-0. Ves con muchísima ilusión, muchísimas ganas por superar a un Zaragoza ainda que sea de primeira, ¿no? Sí, claro que sí, no porque sea uno de primera, todo lo contrario, sino con más ganas y más ilusión, ¿no? Pero bueno, a ver si tenemos suerte y le metemos 1-0. Porque sí está claro que a medida que pasan os minutos este resultado vos favorece moito para o partido de volta. Sí, allí podemos ir a hacer un buen partido y si, ya te digo, si empatamos a 0, pues allí intentaremos no encajar ningún gol, si podemos meter uno mejor y nada, y a pasar la victoria. Muy bien, muchas gracias. Gracias. Bueno, con eso soñamos, con que pase Pontevedra a la eliminatoria. Balón longo, Sergio García con él está Vázquez. Protexio capitán asturiano de Pontevedra. Saque de portería. Esa é unha constante durante todos estes días. Todos os xogadores decían que en ilusión e gañas non iba a ganar o Pontevedra. Agora só falta que gañe tamén no terreo de xogo, pero como podedes comprobar, eles están moi ilusionados con sacar un bo resultado aquí. E menudos recambios do Zaragoza, Manolo. Primeiro Celades e agora de Alessandro. Sí, é o que decíamos antes. Calidades a raudales neste equipo e cada vez mete máis. Máis Óscar, un xogador frío, anárquico, que non aportou moito ao equipo, excepto aquela ocasión na primeira parte. E entra de Alessandro, que é un hombre quente, temperamental, todo o contrario de Óscar, non? Sobre todo para estes últimos minutos darlle un poquinho máis de alegría ao ataque do Zaragoza, máis aínda, non? Ese centro de Diogo, chapa ben esa pelota ao portero do Pontevedra, Saizar. A fantasía arriba tamén de Alessandro. E que por a contra no Pontevedra que se podemos salientar é que hai xogadores no terreo de xogo que non son habituais na Liga, mesmo o porteiro Saizar, un porteiro que soamente está xogando na Copa. Turiel tampouco é un dos habituais titular indiscutible. Están dando todos moi bo nivel, igual que Jonai, que o primeiro partido que xoga esta temporada, partido oficial, porque se mancou na pretemporada. O debut de Jonai na banda esquerda. E a presenza na portería de Saizar. Non está Bonís, o porteiro da Liga neste encontro, está no banco de suplentes. Encontros da Copa que finalizan Valladolid 1, Murcia 1, con goles de Diego Camacho pro Valladolid, de Bayano, o brasileiro pro Murcia. Sen goles en Pasarón, balón arriba de Alessandro, non controla esa pelota Aymar, que metió a peito. Quería xogar Charles con Gato, aí falta agora do brasileiro a Alessandro. E agora tamén é un momento importante para ver que os dous recambios que meteu o Pontevedra, tanto Gato nesta banda dereita como Xavi Morena á esquerda, lle dan un poquinho máis, teñen que lle dar un poquinho máis, sobre todo de frescura ao equipo, non? Facendo coberturas atrás e sobre todo arriba diagonales cara adentro. Dous xogadores de banda, Gato, Xavi Moré, unha dereita, outro na esquerda. Apunta as súas bandas, Xavi Gracia. Ese que ven é Duque, o lateral dereito, xogador que chegou dentro de Zamora. Vai sacar de banda, achégase a el Fran Rico, tamén Víctor. Prefire apoyarse en Fran Rico, volve a pelota a Duque, Fran Rico no centro con Turiel. Vai a presionar Sergio García. Toca a pelota a Xavi Moré. Abre Jonai, metía a pelota no centro, sacou a Yala, recolle Fran Rico, ven Fran Rico, moveu con Víctor. Por diante está Gato, pisa Víctor, xoga con Charles, abre o brasileiro. Balón para a banda, Xavi Moré, este ten experiencia. Morena, área do Zaragoza, acción individual, aí está. Gol, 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 gol. Gol do Pontevedra. Marca Víctor. Acción sensacional de Xavi Moré, que aguantou con sangue frío na área. Buscou o centro, apareceu Víctor. Marca Víctor Ormazábal. E todo o banco de xogadores do Pontevedra que saltou o terreo de xogo, mesmo Bianchi entrou no terreo de xogo para festexar este tanto, igual que está celebrando toda a afección posta en pé, gritando Pontevedra. Y sangue fría, tío, aí Xavi Moré para o centro. Sí, decíamos que tiña que ser xogadores importantes, sobre todo nesta resta final en ataque, e a verdade é que moi ben, aguantou aí, fixe dos recortes a Diogo, esperou a que chegara a xente, que era un poquinho que faltaba na primeira parte a Dani, non? Que poñía un pouco os centros a deshora ou sin moita coherencia,
Xavi si soupo buscar ese momento ideal para dar o pase atrás, e un Víctor Ormazábal que chegou moi ben desde atrás, e non é a primeira vez que falla, un home que chega moi ben aí a área pequena, e a verdade é que un gol moi meritorio para este equipo, que se vai adiante, que se vai arriba no marcador ante un equipazo como é Zaragoza. El Víctor que se estrena como goleador, que leva 2-1 na Liga e agora outro na Copa. Tivo unha ocasión na primeira metade, non fallou na que tivo na segunda. Ataca o Zaragoza, Sergio García mete o balón para D'Alessandro, non chega Andrés Nicolás D'Alessandro, monta contra Pontevedra, sae con velocidade Sami Moré, vai chegar tamén na xogada Gato, e de falta Sami Moré, o árbitro seguía acción a 10 metros e indica falta. De todas formas, eu penso que Pontevedra non ten que cambiar a súa forma de xogar, non se ten que ir cara arriba dunha forma tola, ten que seguir xogando como estaba facendo, que estaba facendo moi ben, contemporizando atrás e arriba matando, que como se suele facer, non? Sí, porque ahora sí que cando o equipo ten que ter ou manter esa orde, porque o equipo que vai estar nervioso, quen vai ter presa é o Zaragoza. Sí, claro, eles agora o máis difícil xo fixeron, que era marcar ese primer gol, e agora o máis importante para eles é seguir sendo moi fortes atrás, non dar excesivas alegrías ou deixar demasiados gocos aí. Cuidado ahora a falta. A falta que saca Fran Rico, mete os puños López Vallejo, volve a pelota aos porteiro do Zaragoza. E antes viamos a faciana de preocupación, cara de pau, tenso, moi serio, Víctor Fernández no banco do Zaragoza. Os xogadores que están no banco están dicindo aos compañeiros tranquilos, tranquilos, animando para que intenten manter este resultado. Esa é a última aproximación, os puños que meteu López Vallejo, o ex do Recreativo do Villarreal, sacou Saizar, pelota no centro do campo, toca de cabeza Fran Rico, Xavi Moré, está fresco, ten gañas o fillo de Pepe Moré, con el Diogo, e o árbitro que hai falta do uruguayo. Esta é unha falta lateral perigosa. Sí, perigosa, pero que decimos, darlle agora unha pausa ao partido, recuperar un pouco de ánimos, de folgos, e intentar marcar o segundo se pode ser, pero importante este 1-0 para a volta. Esa acción repetida, mete o brazo Diogo, solta o seu cómodo e a falta que sofre Xavi Moré. E o árbitro saca un cartón amarelo. Creo que para Chus Herrero es el número 24. Moitas protestas dos xogadores do Zaragoza. E aumentan os ánimos da afección que tenta animar e seguir con esta alegría do seu equipo. Momento de euforia en Pasarón, vence o seu equipo con gol de Víctor. Falta que vai sacar Fran Rico, golpea Fran Rico, mete a pelota na área. Non cazou ese centro perigoso de Fran Rico, Sergio Castaño. Sacou o Zaragoza. Volve a pelota a Fran Rico, vai chegar ese balón a Turiel, toca de cabeza a Turiel, non hai fora de xogo. Fran Rico vai se meter na área do Zaragoza, acción de Fran Rico atrás, lanzamento fora. Ben Fran Rico, non foi tan bo lanzamento de Turiel. Que pena que non cazara ese centro de Fran Rico na falta, porque era solo peinala para que o balón fora para dentro. Unha verdadeira lástima, porque houbera sido 2-0 e houbera sido xa o delirio. Era un moi bo centro de Fran Rico, non cabeceou Sergio Castaño, e aí viron repetido o lanzamento de Turiel. Pide de Alessandro na banda esquerda, salta no centro Aimar con Oliveira, presiona Pontevedra, balón para de Alessandro, recolle o argentino, xoga de primeiras con Zapatero, capitán do Zaragoza, presiona Víctor, toca Paredes no centro con Celades, de Alessandro, non chega Vázquez a esa pelota, aí toda a vantaxe do Pontevedra, ten que sacar Duque, xa houve perigo Duque. A presión do Pontevedra, os nervios do Zaragoza, que perdeu a pelota, e nas Palmas acaba de marcar Guille Franco. As Palmas 0, Villarreal 1. Nada máis comezar ese encontro, marca o Guille Franco. Perde a pelota Gato, a loita de Gato con D'Alessandro, atrás o argentino con Paredes. Ten o balón Celades. A pelota no centro do campo, Celades con Diogo, este con Sergio García, Paredes dos dous xogadores. Vai a falta Turiel, falta de Turiel. Falta foi clara do centrocampista do Pontevedra, o ex do Hércules. Minuto 85 medio de encontro, 40 medio da segunda metade, moi preto do final.
Ese que ven aí é Diogo. Ese que vai sacar a falta de Alexandro. Todo Pontevedra metido atrás. 2 xogadores na barreira. O resto na área. Saca de Alexandro. Pelota moi pechada arriba. Sacou o Pontevedra. Corre Gato por esa pelota. Salta con el Paredes. Fran Rico con Aimar. Mete Vázquez a bota. Manda o balón arriba. 2 xogadores do Pontevedra presionan. Tocou Celades. Sae López Vallejo. Ten que sair da área. E será balón pro equipo galego. Pues a prioridade do Pontevedra ahora ten que ser manter este 1-0 por encima de todo. É máis importante ahora mismo manter este 1-0 que marcar o segundo incluso, ¿no? Eu penso que ten que estar aí armado atrás, moi seguro defensivamente, porque é un marcador moi bo para eles. El Pontevedra vai esgotar os trocos. Acaban de chamar a Josu Rivas. Ou a Guimerans, estamos vendo cal dos dous será o que se desposa. Ataco Pontevedra pola banda dereita. Aparecía por aí Duque. Incansable, infatigable Duque durante todo o encontro. Subindo na banda dereita. Defendendo. Enorme o traballo do lateral. Achégase a él Fran Rico. Recolle a pelota Fran Rico. Fran Rico no centro. Balón para Duque. Vai meter a pelota na área. Arriba ese centro de Duque. Ninguén caza ese reseite. Apareceu Aimar de Alexandro. Arriba con Sergio García. Ven Sergio Castaño. Volve xogar arriba de Alexandro. Agora no cruce na suda na diagonal. Fran Vázquez mete o corpo. Dio árbitro que saque de esquina. Indica Turienzo saque de esquina. Eso é o que decíamos, é dicir, gañando 1-0 na casa e montan un contraataque faltando 5 minutos. Eso é o que non pode permitir por nada do mundo Pontevedra ahora mismo. E agora ante as protestas, cartón amarelo para Duque. Están protestando os xogadores e tamén no banco o adestrador está falando xa con Óscar Guimerans para entrar no terreno de xogo. Sacou un novo cartón Turienzo, o cuarto, este para Duque. Era unha pelota que tiña o Pontevedra a uns metros da área do Zaragoza e acabou en contragolpe do Zaragoza e saque de esquina. Vai golpear de Alexandro. Mete o balón arriba de Alexandro, pelota moi pechada, envelenada, na área pequena, territorio do porteiro. Manda Saizar, que sacou con velocidade. Xavi Moré, e a pelota Xavi Moré. Abre Xavi Moré, quería combinar na banda dereita. E para o terceiro troco Xavi Gracia. Ovo Zaragoza, Diogo. E logo con Celades, pisa a pelota no centro do campo a Celades, este con Zapater. Recolle o capitán do Zaragoza. Abre o balón para a banda dereita, Zapater con Diogo. Volve xogar o uruguayo co seu capitán, Zapater. Ten o balón Paredes, arriba Paredes con Aimar, recolle o argentino. Balón de Aimar no centro, este con Celades. Ante Celades estaba Víctor, Celades con D'Alessandro, presiona Pontevedra, vuelve a pelota aos pés de Celades. Abre Celades, balón para Aimar, tocaba o argentino, pelota moita. Pisou Aimar, agora Zapater, ollo perigo na área, Saizar. Era un balón corto e iso é perigoso. No Cidade de Valencia volve marcar o Levante o segundo e volve marcar Riga. Levante 2, Almería 1. E outra pelota que acaba de sacar, que acaba de regalar ahora Pontevedra con moita facilidade. Penso que agora mismo o gol revolucionounos, pero agora máis que nunca ten que ter a cabeza fría e pensar que aínda queda moito. Aínda lle faltan uns minutos a este encontro e aínda falta o segundo acto desta eliminatoria na Romareda. Este é o primeiro acto, partido de ida, o segundo no ano 2008. Na primeira semana do 2008 e agora chegará o terceiro troco de Pontevedra. Pois sí, un cambio natural tamén habitual que fai Xavi Gracia, retírase Charles, entra Óscar Guimerans, outro dos canteiráns do Pontevedra. Opción pro brasileiro. Aplausos para Charles. Outra posta da canteira que mete Xavi Gracia no campo. Guimerans. Falou durante estes días que este partido era un premio, para os seus xogadores e tamén un premio para disfrutar todos eles, tamén os non habituais. Quere que teñan minutos porque a verdade o merecen polo traballo que están facendo. Que pasa que tamén un premio está sendo este resultado. Este resultado de 1-0 con gol de Víctor. 3 minutos máis nesta segunda metade, ata 48 chegará. Estamos xa no 45 e medio do segundo tempo. Moveu a pelota Ayala con Paredes,
recolle na banda o argentino Aimar. Vai Aimar cara ao centro. Volve xogar co Mariscal. Ayala. Pelota arriba de Ayala, busca Oliveira, toca o brasileiro de primeira, Sergio García en área. Perigo, perigo, perigo cando aparece Sergio García. Sí, 5 minutos son moi longos, sobre todo cando enfrente tes un Zaragoza que está presionando desta forma. E temos aínda lembranza dos últimos minutos da primeira metade, cando acosou, cando apretou o Zaragoza, creou perigo. En a pelota Gato, buscaba Gato alguén na banda dereita, ofrecíase nesa banda dereita Guimeráns. Volve a recuperar o Zaragoza, Celades, monta o ataque dende atrás o conxunto Maño, D'Alessandro, chega D'Alessandro ata o centro do campo. Comeza ese ataque posicional do Zaragoza, móvese D'Alessandro polo centro, Paredes con Aimar, este busca arriba Sergio García, protexe a pelota catalán, botouse o chan Víctor, Duque, e o árbitro que hai falta de Duque. Aproveitamos para un segundo para falar con Charles. Bueno, era un premio este partido con Primera División e un premio también este resultado. Hombre, un premio ya está siendo, ¿no? Porque estamos consiguiendo la victoria. Ojalá que acabe así, ¿no? ¿Confías en que podades en marcha con este excelente resultado? Sí, no, confío en mis compañeros plenamente y seguro que vamos a salir aquí con este 1-0, seguro. Muy bien, muchas gracias. Falta que saca Zaragoza, balón arriba de Zapater, sacou a defensa galego a perigo, controla Diogo Copeito, ante él está Jonai, busca unha solución Diogo, mete o centro, ese centro peta en Jonai, saque de esquina, máis sufrimento en Pasarón. 92 e 20 segundos. Vai ser un dos derradeiros ataques, defende o Pontevedra, vantaxe de 1-0. Vai golpear o argentino D'Alessandro. Bien a faciana de Xavi Gracia, o técnico do Pontevedra, moi pechados, envío de Alessandro, remate fora de Diogo. Suspiros, sustos, silencio, non marcou o Zaragoza. Sí, a verdade é que o Zaragoza, tanto nos últimos 5 minutos da primeira parte como nestes últimos 5 minutos, está tendo sobre todo moitísimas ocasións con moita claridade. Non marcou, pero está claro que é un equipo para ter en conta e que sobre todo non veo aquí de paseo. E viamos aí ese aceno de Víctor Fernández, a reacción a ese testarazo de Diogo, uruguayo. Víctor Fernández, que é moi amigo de Dino Mirón, e ademais son socios de negocios. Ese que ven é Sergio Castaño, viu cartón amarelo, quinto que amosa xa o colexiado, máis por protestas que por faltas. Pelota arriba, cae Gato, aí falta o árbitro. Falta que sofre Gato al Alacantino. Ese que venga Xavi Gracia, indicando aos seus xogadores que este encontro está acabado. E quen o diría, o Pontevedra acaba de colocar contra as cordas o Zaragoza. O Zaragoza de D'Alessandro, de Pablito Aimar, de Ayala, de Celades, de Oliveira, de Sergio García. O multimillonario Zaragoza de Víctor Fernández. Regresa a pelota de Alessandro. O árbitro indica o final deste encontro. Resultado Manolo 1-0. Resultado para ir cando menos tranquilo e con moita ilusión a Romareda e coa eliminatoria aberta. Bueno, tranquilo, non o sei, non? O que está claro é que vai ir con moita ilusión, coa eliminatoria aberta, é un 1-0, polo menos esperanzador. Independentemente do que pase no partido de volta, está claro que neste o equipo disfrutou, o público disfrutou, todos disfrutamos, está claro que é un partido importante, sobre todo para que o Pontevedra siga medrando e siga se facendo un bo equipo. É un dos maiores xogadores do encontro con Loreto Costa. Estamos con Duque, un xogador que hoxe o deu todo, a verdade que estuveche a un altísimo nivel. Se cadra o Pontevedra non estivo a menos nivel con Zaragoza, non se notaba quen era de segunda de quen. No, yo creo que hemos hecho un gran trabajo colectivamente, todo el equipo ha estado muy junto, hemos trabajado muy bien, hemos apretado y cuando hemos tenido la pelota hemos tenido calma para poder tocar. Yo creo que la diferencia no se ha notado apenas porque el Pontevedra ha hecho un gran partido y la verdad que hemos salido muy confiados sabiendo que lo podíamos hacer y al final lo hemos conseguido. La verdad que sempre decíades que tiñades moita ilusión, que vos viades con posibilidades de eliminar o Zaragoza, pero non sei se realmente vos que acabamos de creer este resultado. Bueno, la verdad que es un 1-0, tampoco ha sido mucho, yo creo que hemos hecho muy buen trabajo, como ya te digo, sobre todo
todos juntitos atrás, peleando, trabajando, y sabíamos que íbamos a tener alguna ocasión, y mira, la hemos tenido, no la hemos desaprovechado, y mira, nos llevamos la victoria, y esto seguro que es una alegría para la afición, que seguro que quiere ver a Pontevedra en segunda el año que viene, y si puede ser algún año en primera división. Moitas grazas e felicidades. Pois máis nada, noite de ilusión en Pasarón, primeiro partido da eliminatoria dos 16avos de final, Pontevedra 1, Zaragoza 0, gol de Víctor Ormazábal. A mediados do mes de decembro xogará o Deportivo contra o Español.